Benfica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 101. Benvidos e benvidas unha semana máis o 11 galego da xornada 101º. Eu aínda estou coa resaca e coa, non sei, con esa emoción de tanta repercusión que tivo 11 galego número 100, moi especial para nós, así que dende aquí moitísimas grazas a todos e todas a nosa comunidade ficabolera, que é maravillosa. Antón Vieites Porto, que tal? Boas noites. Que pasa? 11 galego 101 Capicúa, Capicúa, Capicúa. Levaches la bazada ou non? Levaches la bazada, digo, polo de Capicúa, non sei. Non me saía... Non, cando hai Capicúa en matrícula normalmente levabas la bazada aí, colleja desas ou... Non, como coche amarelo, máis ou menos. Non sabía, descoñecía o coche amarelo, sí, pero... Que pouca infancia, Antón. Sí, é que a min pilloume unha etapa moi mala coa globalización, os videoxogos e esas cousas. Fáltame rúa. Pero bueno, aquí estamos en directo, despois de 2 semanas. Teño que dicir que teño frío, Teño que dicir que teño frío e que fastidiei un chisquiño o Raccord. Xa che falei do concepto Raccord algunha vez da carreira, dese liña temporal, manter todo o tempo mesmo. A entrevista que gravamos antes, que despois contaremos, estabas en Suadoiro, pero xa tiven que poñer aí a Rebequiña porque fai fresquiño, Eu son un home atemperal. E máis cousas que empezan por a. Jatalín, boas tardes, rapaces. Noraboa por chegar aos 101 programas. Mil grazas tamén por acompañarnos en moitos deles e por facelos tamén moi amenos e máis divertidos. En Jatalín o 11 galego non sería tan divertido. Sabes onde non fai frío, Antón? Non fai frío no mellor ximnasio do mundo. No mellor ximnasio do mundo non fai frío, e cando fai calor non fai calor, no Exalta Centro Deportivo. Onde, querido Antón? Na avenida Lugo 6 baixo, en Pontevedra. Home, non, pretiño dunha empresa que fai hamburguesas, así que se algún día pois ides por ali e pois vos dades un atracón, pois xa veces, pois aí desde ali e ides o Exalta a cumprir obxectivos, a tratarvos cos mellores profesionais e a despexar a cabeza, que ás veces non fai falta ir ao ximnasio para cun obxectivo claro de adelgazar ou de poñerse como un auténtico croissant, simplemente por despexar un pouco a cabeza do que temos no día a día, que xa é bastante. Así que imos co xogador Exalta da xornada. E hoxe falamos do Lalín, que venceu por 3-1 remontando ante o Paio Saco no Cortizo para seguir instalado nesa zona nobre da Preferente Norte, que pelexa polo playoff de ascenso a terceira. E ímolo facer co protagonista absoluto do encontro, xogador Exalta no 11 galego 101, logo de anotar hat-trick, os 3 goles na vitoria dos de Toño González. Brais Vila, que tal? Moi boas noites. Hola, boas noites. Como estás? Primeiro de nada. Todo perfecto, verdad. Un hat-trick sendo centrocampista, moita xente nos pediu que estiveras aquí connosco no 11 galego, o comandante dicían, non sei, moito vacile, ou de onde ven iso do comandante, a ver. Nada, porque, bueno, todo comezou porque na miña posición teño que dar bastantes ordes, por dicirlo de alguma maneira, e son deses compañeiros que rompen moitas pelotas falando mal no campo. Dos que comen orellas, Ponte aquí, ponte alá. Sí, señor. Eu quería che preguntar, teño unha intriga aí persoal, xa má medio despexou Antón cando fixemos o guión desta entrevista, pero ti eres Brais González Nogueira, pero o teu nome deportivo, e como te coñece todo o mundo, incluso tamén a túa conta de Instagram é Brais Vila, creo que pola parroquia de Vilatuxe, non? Que é de onde eres ti. Sí, é que dende pequeniño na escola de fútbol sempre me relacionaron co meu povo, e ao principio, claro, sempre podemos coincidir varios
varios nenos co mesmo nome, e para diferenciarme, pois a min tocoume Brais Vila e desde aquelas, pois todo o mundo me coñece así. Bueno, o que está claro é que ten que ser motivo de orgullo estar triunfando no Lalín para un rapaz que vin que era unha das parroquias máis pequenas da zona da comarca, non? Sí, a verdade é que non é que non sexa coñecida na zona, pero sí que por habitantes e por extensión é unha zona bastante pequeniña da localidade de Lalín. Aquí a verdade, o fútbol tamén se leva, o Vilatuxe está en terceira regional, pero, bueno, sempre que podo veño velo porque afortunadamente a mí, bueno, a casa na que me criei sempre estuvo moi pegada ao campo de fútbol, a 50 metros para ser exactos, e o Vilatuxe sempre que podo vou no ver. Como se chama o campo? O campo, se che son sinceros, non te sei nin o nome. Pero, bueno, é o patrón daqui que é o do San Lorenzo. En 15 anos campo municipal Brais Vila. Oxalá me den máis mérito en Lalín. Unha rúa e unha aperta tamén para a parroquia de Vilatuxe. Imos ver os goles, grazas tamén por enviálos e por suposto a tv.gal, que grazas a eles pois podemos velos. E ímolos comentando un chisquiño por riba, o hat-trick de Brais Vila na vitoria do Lalín. Este o primeiro, hai unha testada aí para peitear e chega Brais coa testa para facer o primeiro. O segundo é o mellor, non sei Antón se ti os biche, pero son o segundo é o mellor. Vas flipar co que fai Brais no segundo. Sí que vin. Mira. Este control de ruleta, que, Brais? Quedou a cintura aí... Foi como a única maneira na que me veo a cabeza de poder definir a xogada, porque ao final sí que son centrocampista, para este fin de semana xoguei máis adiante, cas baixas que temos, era onde me necesitaba o equipo, e pois pedíanme iso, sobre todo tirar a porta. Tirar, porque quizáis o mellor é o que nos está faltando. De tanto intentalo, pois chegou o día no que, tendo un poquinho de sorte e a portería de cara, pois as cousas saen. E no terceiro lanzas ti, non sei se eres lanzador habitual ou foi por redondear un pouco o hat-trick tamén. Foi un pouquiño de todo, porque non é que teñamos un lanzador habitual, si que nos gusta turnalos para tampouco separarnos e ao final estar todos os que solemos meter goles algo enchufados no tema do gol. Sí que, en certo aspecto, sí que me gustou tiralo porque redondeaba un poquinho a cifra, pero sí que tamén me hubiera gustado deixarlle a algún compañeiro que tamén necesitaba un goliño para ganar en confianza. Sí, señor. Son 7 goles en 10 xornadas, o rendemento está a ser, cando menos en cifras, espectacular. Sí, a ver, me estou casi igualando xa do ano pasado, polo menos en cifras, como ti dis. Esperemos que os números globales, tanto, bueno, meus, espero, o de equipo, que é ao final o que máis desexo, que sexan mellores que os do ano pasado. Lemos un pouco o chat, dicía por aquí Ferragostini, o mellor xogador da categoría, ollo, aí, un que che quere ben. Tamén dicía Jatalim, o Cortizo segue tendo o pasaízo subterráneo dende os vestiarios ao campo. Sí, é unha bonita zona, a verdade, en plan, como para recordar ese fútbol de antes, como o campo do Negreira, que sales desde un túnel tamén, son como pequenas cousiñas de un campo de fútbol que a un xogador sí que lles ten que gustar. E con ambiente tamén, sobre todo iso, que o Cortizo final move o Lalín, en xeral move moita xente, o Frente Rojinegro xa falamos moitas veces del en Fica coa bola, xogar no Lalín, ademais ti sendo da zona, con tanta xente os domingos, ten que ser guapo, ten que estar guapo, digamos. Non podemos estar máis agradecidos sobre todo a toda a xente que ven, basicamente porque en Lalín o inverno é bastante duro, o campo non ten moita protección para o frío e sofrese tanto dentro como fora do campo. Fora sofrese dobre polo resultado, polo partido e sobre todo por estar parados pasando frío moitas veces e mollándose. E a verdade é que axuda moito ver que tanto amigos, coñecidos, veciños que poidan vir verte ao campo e animar, porque xa non só te animan a ti, senón a todo o equipo. Falando un chisquiño do partido, bueno, contanos un pouco como foi, adiántase o Paio Saco, que sí que é certo que está abaixo na clasificación, pero, claro, o seu inicio non é o mellor, pero a priori tedes obxectivos semellantes que ese playoff, non? Eu creo. Sí, a verdade é que dende o comezo a súa proposta foi clara e foi ir a polo partido. Eles tiñan claro que
que non viñan a noso campo nin a empatar nin a perder, viñan a mostrar o seu estilo. Desde o principio intentaron xogar a pelota. A verdade é que a pesar de tamén ter algún tipo de baixa, que creo que tiñan así algunha baixa como o lateral esquerdo ou incluso arriba, demostraron ser un equipo sobre todo sólido, que ao principio nos puxo as cousas moi complicadas, eran moi intensos, e ao mesmo tempo non lles gustaba para nada rifar a pelota. O sea, eles sempre xogaban con un objetivo de crearnos dano e xenerar peligro sempre hacia a nosa portería. Tuveron unha acción na que, bueno, se poñen por diante, despois dunha xogada individual, creo que foi do extremo esquerdo. De Raña, sí. Sí, de que consegue dar un pase atrás, bueno, finalizar ao primeiro toque, pegado ao pau, un bo gol. Nada, pouco despois, tiveron a ocasión de, así como a quen di, de asentar un golpe crítico no partido, que tiveron unha ocasión clara para o 0-2. Tivemos a sorte de cara de que o balón se foi pegado ao pau, pero desviado por nada. Pouco despois xa nunha falta que saca Brais, pasado o segundo pau, pois Garrido está acertado, volve meter o balón á olla e, por suerte, eu estaba por esa zona e puiden peinar ese balón. A partir de aí, o partido xa foi máis cara ao noso territorio, por decirlo de alguma maneira, fomos máis levando o ritmo do partido. Tivemos a sorte de sair enchufados na segunda parte, poñernos por diante, e a partir de aí sí que xa marcar máis os tempos do partido, ao que se xogaba, e o Paio Saco costaballe máis atopar esa profundidade que tiña na primeira parte. Seguimos lendo... Despois desta crónica eu poño a disposición do Cabola o meu posto. Estou de acordo, estou de acordo. Fichaxe, futurible fichaxe para Fica Cabola a Brais Vila, Aquí temos un futurible fichaxe. Dicía Coego, infravalorado xogador e o mellor do equipo. Tamén dicía Jatalim, o Cortizo unha mágoa que sexa sintético, ese campo con olor a erva natural era moito cortizo. E tamén dicía Iván Pucas, o Gran Lalín penso que tamén o éxito terá en comer un gran cocido antes do partido. Entre cousas, temos moitas moi boas cousas, pero o cocido creo que é unha das polas que máis se nos coñece. Pero hai cocido antes dos partidos ou non deixa Toño? Como é o conto? A ver, hai fechas e fechas, e creo que agora no inverno un bocadinho con un pouquiño de carne de cocido, a verdade é que entra moi ben, aunque sea antes do partido, É que iso pos choques, ollo, iso dá unha enerxía que para os balóns disputados aí jaña o Lalín case sempre, Forza extra para os duelos. Bueno, non sei un pouco como están as cousas aí dentro, como ves as cousas dentro do vestiario, porque dende fora, lóxicamente, o que semella un pouco é que o equipo, que sodes un equipo que custa superar, levades só 2 derrotas, pero que tampouco estades a ser todos regulares que imaginábamos ou que vos gustaría. Creo que falta enganchar quizáis 3 vitorias consecutivas ou 4 para instalaros definitivamente na zona de playoff, aínda que estades nada, tiro de pedra un partido. Sí, a ver, o vestiario, claro, cando suele rotar así algunhas cousiñas, algunhas pezas clave de un ano para outro, porque, por exemplo, este ano xa rotamos en portería, houve xente de outros anos importantes como Borja, como Manu, incluso Hugo no ataque, que ao final son baixas que son considerables, e tamén tens que buscar sustitutos a esas baixas. En canto ao vestiario, eu creo que o vestiario sí que pouco a pouco nos teñamos que ir coñecendo, ao final tamén, somos xente que non se coñece, que futbolísticamente a mellor opina diferente, pero eu creo que cada día que está pasando, creo que nos estamos vendo máis capaces, sobre todo máis capaces a dicir que se estamos ben, somos moi competitivos, pero necesitamos creelo. Eso ven, como ti dis, con unha xeira de resultados de 2, de 3 partidos gañados, con boas sensacións. Incluso xa a semana pasada en Montañeros, cando perdimos 1-0, as sensacións non foron malas, as sensacións foron boas de competir de tú a tú a un rival que non perdera en toda a liga, e a verdade é que, a pesar do resultado, que nos viñamos vacíos, pois esas sensacións axúdenche a afrontar a seguinte semana. É que é certo que nas quinielas da Preferente Norte, que nós somos tamén moi... pecamos moito, non? De poñer obxectivos antes de tempo, de falar de favoritos non favoritos antes de tempo, vai un pouco na salsa de todo isto tamén, senón a vida sería menos graciosa, por suposto, para despois poder cobrar facturas de eu dixen que este iba a estar arriba e ao final está. Lóxicamente en novembro ainda queda moito, pero como dicía Antón, estades a 3 puntos do playoff, pero sí que creo que dende dentro, fichastes xente importante, máis boa parte da base do ano pasado, entendo que ese obxectivo de
polo menos estar moi preto do playoff esta temporada ten que estar aí dentro do La Liga, non? Sí. Quizáis é unha das cousas que temos que quitar da nosa cabeza, que esa presión que temos a ter que estar arriba obligatoriamente, non temos que pensar niso, simplemente temos que xogar. Ao final, hai certos partidos que con un pouco máis de cabeza fría e tal podíamos haber quitado. Eu entendo que a plantilla que temos este ano é renovada sempre hacia mellor, como vos decides, incorporacións importantes. Eu, a pesar de non se mollarme moito, non me gusta mollarme, nin sobre todo vendela a mela antes de, bueno, a pel do oso antes de cazala, por decirlo de unha maneira, pero sí que nos vexo con un equipo competitivo é que deberíamos mínimo luchar pola fase e competila. E xa non é por meternos presión, pero é casi autoexixencia. Claro, desa presión da que falas, coñécela moi ben do ano do ascenso de Primeira Galicia que bueno, tiñades equipo para ascender directo, ao final no playoff non ascendedes, logo sí polo do Pino, claro, coñeces ben esa presión e sabes do que falas, non? Claro, que ao final eses partidos todo o mundo está desexando xogar que cheguen eses partidos para demostrar, pero tamén tes a túa parte de responsabilidade nese partido. E ao final nós tivemos a sorte xa de poder vivir unha fase que ao final é unha cousa moi bonita, sexa da categoría que sexa. Quizáis tamén esa experiencia previa tamén nos pode chegar a axudar moito nesta. Non digo que poida ser fundamental, pero sí que vai ser unha axuda. Eu creo que mínimo é no que deberíamos estar, a pesar do que diga a xente de fora. O sea, nós temos que centrarnos no noso e ao final nós remamos no noso barco, pero nós temos que ser fríos e simplemente ir quitando estes partidos como temos que quitar. Porque ademais, co troco do formato na preferente, por exemplo, ano pasado o Lalín remata moi ben a tempada, se chega a ver playoff como este ano, quen sabe, non? Entón, creo que tamén iso engádelle un chisquiño máis de emoción e, sobre todo, máis opcións a que o mellor, pois, por exemplo, esta fase que quizáis foi algo máis irregular en canto a resultados ou en canto a vitorias consecutivas, pois que teñades máis marxe, non? Para estar arriba e para poder disputar un playoff e loitar polo ascenso. Sí, toda. O sea, ademais de que sería super bonito poder vivir unha fase de ascenso a fútbol semiprofesional, pois eu creo que o Lalín, a entidade en sí, o Cortizo, toda a xente merece ter un pouquiño de ilusión e ver unha nova fase onde o equipo merece estar, por decirlo de unha maneira. Precisamente sobre esa xente, sobre a Vila, que nos contas? Porque, claro, supoño que está enganchada, o equipo está en preferente, está ben, está de arriba, o ano pasado fixo unha gran tempada. Claro, a xente quere ver o Lalín máis arriba, que é un dos equipos importantes en Galicia. 6 anos na segunda B, non imos a falar do Lalín da súa historia. Como está un pouco a Vila? Vila, ao principio, porque este proxecto xa non é deste ano, este proxecto ven de moitos anos atrás, eu xa é o meu cuarto ano no Lalín, como a quen di, o proxecto xa estaba casi antes de que eu chegara. Era todo con xente como a quen di da miña idade, da miña quinta, de anos moi próximos, de Lalín. Foi o equipo como a quen di que asentou as bases para ascender a primeira regional. A partir de aí, como a quen di, como relacionado ca xente, pois esa xente foise como acumulando, e viron que a xente do pobo, pois amigos, coñecidos e iso, pois que estaban moi ben no fútbol e esas cousiñas. E a medida que fomos avanzando e chegando a puntos importantes da tempada, ao da fase de ascenso, ao resultado de preferente do ano pasado, pois cada vez a xente volveuse máis adepta e cada vez vese máis rojo no Cortizo, verdad? Sí, señor. Claro, isto é por, digamos, fantasear e locubrar e meterlle imaginación a xente, pero a tempada pasada, ante penúltima xornada, creo que contra o Sigüeiro, que estaba desos dous aí arriba. Se chega a ver playoff un quinto contra terceiro no Cortizo a 3 jornadas do final, canta xente podería meter o equipo? Xa se non lembro mal, o día de primeira regional do Eume no Cortizo eran máis de 1500 localidades, creo. Eu imagínome que sería a terceira división. Eu creo que poñer o adxetivo creo que a xente o iba a cumprir e iba a ir de sobra, é mínimo o dobre. A pesar de que o fútbol ao mellor non se xorre en Lalín, que sexa máis o balonmán, eu creo que tanto xente de balonmán como calquer tipo de persoa aficionada ao deporte que viría a animar ao Lalín. Creo que de 3000 para arriba poderíamos meter.
Iso engade máis motivación ao vestiario, 3.000 nun posible playoff no Cortizo, ollo, ten que estar o vestiario motivado. Para a semana visitades o Juan Baleato para medirvos a un Dubra tamén terceiro clasificado, competindo moi ben con Bardanca e ademais ferido esta semana porque perdeu unha pinguela, segue aí arriba, pero bueno, ven de derrotas e que outro partido duro tamén, é que a preferente é como a Liga Hypermotion do noso fútbol, aquí os de abaixo gañan e todo o mundo quere os 3 puntos. Sí, a verdade é que aquí non podes relaxarte ninguna semana, non hai ningún Madrid, ningún Barça que poida ganar todo, nin hai, por dicirlo de alguma maneira, sin desprestixiar a nadie, ningún Elxe que faga 5 puntos. Todo o mundo lle compite a todo o mundo. Calquer punto que a veces poida rascar incluso fora da casa ou incluso en partidos difíciles da casa contra xente de arriba, todo se suma. Que dicir do Dubra? Do Dubra este ano a verdade é que o comezo de Liga foi increíble. Si que, bueno, felicitalo sobre todo polo comezo de Liga que estaban facendo. Pero bueno, que a nosa idea ali non vai ser facer amigos nin moito menos, senón tres os 3 puntiños para Lalín. Sei que vai ser un partido complicado, desde logo, xa o ano pasado fora moito. De feito, empezáramos perdendo no minuto 1 cun penalti provocado por mí. Costounos moito partido, puidémoslo levar, ao final terminou un empate, pero de aí para que se vexa que o ano pasado o Dubra non levaba esta boa dinámica, ainda así costou moitísimo. Imaginadevos con unha boa dinámica de resultados, de posición na tabla, vai ser moi complicado, é bonito partido. E que falando da igualdade na preferente, non sei que che sorprende máis, porque aquí analizamos pois todas as semanas un pouco as xeiras e como van indo os equipos. Claro, temos rendementos como o do propio Paio Saco que falábamos agora, ou o do Arzúa, que agora mesmo é Cabeiro, que son 2 recén descendidos que a xente podía agardar pois velos máis arriba, e despois rendementos como o do Ordes ou como o Negreira, por exemplo, que están aí arriba sendo recén ascendidos, e que esta é a igualdade da categoría. E tamén considero que como teñas esa fase que lle pasa a moitos equipos de non estar enganchado ou metido 3-4 partidos, que te desenganchas moito, porque o Montañeiros, por exemplo, todo o que fixo agora, como ti dicías, non lle quita ninguén, e a distancia xa é importante. Ao final é o que che dicía, que calquer punto fora da casa, todo iso vai sumar. Xa non é só o que te sume, senón todo o que deixa de sumar o rival. Hai enfrentamentos directos. Pero bueno, na situación do Negreira e deses equipos recén ascendidos tamén podemos pensar que estábamos nos ano pasado. Éramos un equipo como a que indica, o objetivo era manter a categoría, pero ao final, se ti tes a xente, a calidade, o compromiso e sobre todo a confianza que che saben ben as cousas, pois por que non vas a optar a estar máis arriba? Se ao final tes as condicións perfectamente para poder disputar un ascenso a terceira división con bons xogadores. Bueno, vamos a falar un poquinho agora sobre a túa trayectoria. Canteira do Depor, tamén no xuvenil no pabellón de Ourense. Como lembras un pouco, digamos, a túa época, as túas primeiras patadas a un balón? Pois a verdade é que tuve moita sorte, porque sí que ao estar en canteiras como do Depor tes momentos futbolísticos moi bonitos, nos que ao mellor noutro equipo máis pequeno que como pode ser o Lalín comparado co Depor, pois non podes chegar a vivir. Pero a verdade é que sí que recordo todo como moi alegre, sobre todo por todo o bo futbolísticamente que ves, que aprecias, e sobre todo co que compites. Tamén te fai valorar que sempre tes que mellorar, sempre vai haber algo que nunca vas chegar a ser o mellor en algo, bueno, nunca, me refiro, tes que traballalo moito, e todo o tempo te vas a ver superado, e vas querer competilo, e ao final esa xente ca que estás, tanto Depor, pabellón, bueno, despois xa pasei ao fútbol senior, pois ao final o que te fan é mellorar porque estás competindo contra xente que é mellor que a ti, e todos os días, e a verdade é que só lles podo dar as grazas a todas as persoas que compartín vestiario neses equipos, porque fixaronme mellorar como xogador e tamén mellorar como persona, lóxicamente. Xeración 98, mesmo ano que a min, aínda que eu podedes ver que estou un chisquiño máis cascado. Non sei algún xogador dese ano que chegara, ou polo menos que o teñamos agora, non sei, xogando en categorías da federación ou algo así, algún nome que ti dixeras, este tipo vai despuntar e ao final despuntou. Tiven a sorte de nalgún adestramento, porque claro, ele era máis do juvenil A e tal, Óscar Pinchi, Hugo Rama, sí que son xente máis que teñen ese nivel, teñen esa outra cousa que marca a diferencia, e que
xa os vías e sabías que tiñan algo, que eran moi diferentes ao resto e que tiñan ese toque de que iban despuntar algo máis. Despois, teño bo recordo tamén de algún compañeiro de excedencia que tamén despuntou bastante, ascendeu co Ferrol a segunda división, a Hypermotion, que foi Fornos, con Quique. Quique tamén, a verdade, foi un moi bo compañeiro, tanto na residencia como nos campos e tal. Da miña xeración, o que máis recordo é que sempre me gustou moito foi o que se milita ahora no Pontevedra, que é Iago Novo. Iago Novo sempre me gustou moito como xogador. Bo peloteiro, sí señor. Dai, Antón. Claro, como comezas ti a xogar ao fútbol? Porque dicías antes, tiñas a costume de ir a ver o Vilatuxe. Non sei se eras dos rapaces que quedaba o partido, vamos, daba absolutamente igual, ti collías a túa pelota e contra unha parede cando remataban os equipos senior a xogar contra as porterías, ou como é un pouco a cousa de ser futbolista, ese gusanillo? Claro, moi pequeniño, o sea, a miña casa estar tan preto do campo, pois foi coller un balón e todos os días, acórdome cando era pequeniño, bueno, non me acordo porque me dicían na casa, que eu a mellor con 4 ou 5 anos marchaba da casa de noite, en pleno inverno, eu só andando e aparecía no campo de fútbol e a mellor botaba 2 horas ou 3 sin aparecer na casa porque estaba cos maiores do Vilatuxe, e o campo era de terra. Sí, señor. E despois falabas ti desa primeira experiencia senior que foi no Agolada. De feito, conseguides ascender a preferentes e non estou trabucado. Vin antes unha foto así moi vintage festexando nun autobús de autocares Cuíña, coido, ollo. Tivo que ser bo día sí. Aquel, moi bonito, a verdade, a máis un pobo que era moi unido, a verdade, non, ao mellor non podería meter no campo a xente que metía que mete o Lalín, pero a verdade é que eu creo que botei 5 temporadas, 4 ou 5 temporadas ali, conseguimos o ascenso na segunda, o primeiro ano chegáramos á fase contra o Santirso, que fora cando ascendera o Santirso preferente, a verdade é que guardo vos recordos dali, un ascenso preferente nun pobo cercano tamén, ao final é veciño de Lalín, foi como a quen di onde din os meus primeiros pasos no fútbol senior, ca oportunidade que me dera o adestrador Pichel, que a verdade é que aprendi moito tamén con ele. Lemos un pouco o chat, se che parece, Antón, e faslle ti a última antes da clásica, pareceche? Sí, dalle. Veña, dicía Iván Pucas, que sempre tira as súas clásicas pa chicha no vestiario, quen é o máis festeiro no equipo, o que sempre chega tarde e o que pon a música? O máis festeiro, eu arriesgaríame por Martín, por Tigo. Mirou pra el, mirou pra el. O que pon a música, a verdade, hai bastantes rotacións, pero a min o que máis habitualmente a pon é Chiño gostei moito. E despois de chegar tarde é moi raro que chegue, a verdade é que somos bastante puntuales e bastante estrictos nese aspecto, pero o que máis puntual chega, por decirlo de unha maneira, é Santi Rodríguez. Despois dicía Jatalín, Mario Barreiro, porteiro do Lalín, no seu día na canteira do Celta, estaba chamado a chegar alto nunha xeración con Pedro García, José Lu, Hugo Mayo, Rodrigo Moreno, Toni Dovale. Como é telo de compañeiro e se custa marcarlle gol nos adestramentos? Bo porteiro, bo porteiro. Teño, para ser concreto, teño exactamente no vestiario sentado ao lado. Estamos pegados un ao outro. O que é nos adestramentos pareceme... Desde fora da área é un porteiro super difícil de batir, super difícil. Pareceme que sempre está ben colocado, que ten eses reflexos para chegar a todos os balóns. Un porteirazo, dá gusto ter a xente, sobre todo, profesional. A pesar de a categoría na que estemos, é unha persoa que, se tuvera que describila conocendo aos meses que a conozco, me parece moi profesional. E despois dicía Cesito95, este rapaz ten tirado moito a porta nos descansos do Vilatuxe, ruxe. Boa rima, sí, tal cual. Coñecíaos a todos, o sea, desde pequeniño conocín a casi toda a xeración que pasou, casi todos os xogadores que pasaban por Vilatuxe, porque cando non me baixaba a casa un, baixábame outro, e pateábamos a todos. Queres a última do chat, Antón? Que tamén pareceme interesante. Sí, pareceme interesante, pero creo que estamos coñecendo unha persoa coa cabeza moi ben amoblada. Sí, estou de acordo. Pero pregunta Jatalín, como leva de cabeza un rapaz pasar de xogar na canteira do Dépor e do pabellón do Ourense, co que, claro, co todo o ruido que pode haber, non? De xogar na canteira do Dépor a estar en senior no Agolada.
Na cabeza é diferente. Ao principio, cando eres neno, non te das conta do que podes chegar a ser, do que pode evolucionar as cousas. Sí que unha vez pasada a mellor certa idade te das conta da oportunidade que ao mellor perdiches, pero ao final tampouco podes martirizarte con oportunidades perdidas ou cousas así. O peor que a min o peor que me puido pasar e tal foi deixar perder, que a xente che diga, deixaches pasar unha oportunidade que os máis non tuvemos. Ao final non é deixar pasar unha oportunidade. Eu estou, a verdade, bastante contento co traballo que fixen en Coruña. Sei que ao mellor puiden haber tido máis cabeza fría e poder aguantar ali, pero estou moi contento co traballo que fixen ali e foi unha experiencia bonita que me levo para min e que me valeu para moito no mundo do fútbol e de coñecer e aprender. Que gran tipo este Brais Vila, Antón. Caime moi ben este tipo, Estame gustando moito. Por iso esta pregunta é para que non volvas a Fico Cabolamento. que eu sei que o desexo de Brais Vila, e creo que non vai a sair do Lalín en moito tempo, que sei que o desexo é ascender co Lalín a terceira, pero chegas ao Lalín en Primeira Galicia, agora preferente, con este rendemento, 7 goles en 2 partidos, a oportunidade en terceira non vai a tardar en chegar ou non debería. Nunca fui un xogador vistoso, o sea, nunca destaquei porque se falara de min, tampouco busco iso. E a min a verdade é que se para xogar en terceira a miña opción primordial sería xogar con Lalín. O que ahora mesmo teño é a miña vida en Lalín, teño todo en Lalín, se poder chegar ao fútbol semiprofesional co equipo da miña vila, pois a verdade é que sería un ano moi bonito. Tuxé, amigo, tuxé. A última clásica que lle facemos a todos os protagonistas que pasan por aquí polo Once Galego, coñecer a Brais Vila máis do que xa o coñecemos un chisquiño máis fora do fútbol. Non sei, hobbies, así, algo raro, a que te dedicas máis a nivel laboral, digamos, que estudache, intencións na vida, contanos un pouco, a ver. En hobbies, a verdade, non teño moitos. Ahora, como algunha tarde a teño libre, así que tive unha época de darlle máis caña ao mellor ao gimnasio, a pesar de que non me guste moito, non me gusta moito o gimnasio. Salvo sí Exalta Centro Deportivo, que ese encántache. Sí que tive unha época de darlle máis caña e tal, pero bueno, normalmente pola tarde sí que ahora últimamente cos meus amigos acostumamos a xogar unhas partidiñas ao FIFA, pois aproveitar as tardes tamén, sobre todo para adestrar e descansar, porque co traballo de 7 a 3, pois aproveitar algunhas tardiñas para descansar e pouco máis. Pero de que curras? Se pode saber, claro, mellor... Sí, en carpintería metálica. Sí, señor, un bo carpinteiro, medio centro, de Vilatuxe, pois nada, Brais, que un placer. Por exemplo, non teño ni idea da carpintería metálica, pero a entrada da xornada podría ser a carpintería, ¡pa! Aquí buscamos facer negocio co que sexa, é increíble. Poñemos un tipo voando, por saber. Non sería mal titular. Brais, que como di Iván Pucas, que gran persoa, como me gusta coñecer a persoas así, a nós tamén gustounos moito, un placer, moitas grazas por estar aquí connosco neste Once Galego número 101, a mellor das sortes para ti no individual e pro Lalín en xeral, e o dito, que mil grazas, tío. A vos por dar a conocer todo isto. Grazas. Unha aperta, graciñas. Chao. Que grande, comandante Brais Vila, sí señor, que grande. Agora tremendo, gustoume moito, tío. Aparte o que ti dicías, xa colléchelo ao vuelo que un home coa cabeza ben amueblada, ben posta no sitio como debe ser, que ás veces custa. Claro. Custa moito. Que ás veces custa, sí señor. Pois nada, temos ximnasio, haberá que falar de proteína, non, querido Antón? Eu creo que toca falar dos ovos da boa, dos mellores ovos do mundo. Quere seguir a festa o Lalín, imos co protagonista agora do ovazo da xornada, os mellores ovos do mundo, Antón, son así. Sí, os de la abuela. Claro, é que a ver, na foto que nos mandaron o domingo dos ovos de la abuela. Sí. Claro, Borja Rey, claro, porteiro do Boiro. Non quería decir así, o sea, poñía Borja, pero se ti és un pouco espabilado, buscas Borja no buscador de Instagram e coa foto de perfil xa sabes quen era. Claro, despois de que lle metan 6, pues,
A publicidade vai quedar un pouco... Ala, pero bueno, a sogra de Borja Rey compra huevo de la abuela como debe facer todo o mundo, porque son os mellores. A sogra de Borja Rey non vas a mercar. Digo eu, e despois No Carrefour. Despois contestou tamén Maxi Lebrand, xogador da Sarriana, e dixo a galiña poñedora, porque xa sabemos que Maxi Lebrand come unha morea de ovos, e dixo que os da Boa eran os mellores. E que sabe o todo o mundo, no fútbol galego todo o mundo sabe que os mellores ovos son os da Boa. É así, é unha realidade. Así que eu creo que toca ir co bazo a xornada, non? Claro que sí, o bazo da xornada que, ademais de golazos, digamos que o bazo tamén son vitorias desas, non, importantes, puntos de inflexión, son vitorias que trocan xeiras tamén os protagonistas do bazo da xornada e, por suposto, tamén actuacións individuais que tanta relevancia teñen como marcar 4 goles na vitoria da que falábamos agora, 1-6 en Barraña do Atlético Arteixo, unha vitoria necesaria, 9 goles levaban en todo o curso, 6 marcaron esta finde para apertar a zona perigosa da táboa. Non pode estar en directo aquí connosco porque estaban adestrando, Juan Ribeiro pois decidiu non dalo día libre a pesar de gañar 1-6 en Barraña, lóxico porque aínda queda moito por facer para reconducir a situación despois dun mal inicio, pero imos vos deixar cun Arteixán, profeta na súa terra, 4 goles esta fin de semana, protagonista para min, sen dúbida, da fin de semana no fútbol galego. Imos vos deixar coa conversa que tivemos con Adri Otero. Adri Otero, que tal? Moi boas noites. Que tal? Boas noites. Bueno, primeiro de nada, parabéns, canta falta facía, non? Unha tarde así despois do inicio de tempada que levaba o Atlético Arteixo. Gracias. Sí, a verdad que nos facía moita falta porque, madre mía, dábamos varias jornadas que non conseguíamos acadar os 3 puntos e, bueno, creo que unha vitoria así facíanos falta, sobre todo para pillar confianza. Bueno, foron 4 goles, creo que todo o mundo viu os goles, lóxicamente ten todo o mérito do bazo da xornada. A realidade, claro, que o diga eu que a última vez que marquei xogaba en fútbol sala é un pouco... Pero non foron os goles máis fermosos nin máis complexos da túa carreira. Que va. De feito dous foron de puxar a pelota. Outros dous de cabeza. Pero sí, a verdade é que sobre todo os 3 primeiros, quitando o segundo que, bueno, que entrei así un pouco desde atrás e rematei na área pequena, é que os outros dos 3 primeiros foron ali, empuxala para dentro e listo. A verdade é que sí, que non foron moi bonitos, a verdade. Os de cabeza vos alto, Notase que aínda que esta sección sexa o bazo, a Dirotero vai ao salta. Hai que saltar. De feito había algún no vestiario vacilando un pouco, un tal Agulló, creo que che soa de algo, que dicía non metades a Driotero, como dicindo a ver quen o atura despois. Sí, é un cabrito, a verdade. Sí, xa faloume pola noite, bueno, nada máis acaba o partido, xa, bueno, flipando de que había metido 4 goles. Bueno, el é todo o equipo, pero bueno, el é un vacilón e está sempre así igual. A verdade é que, bueno, el sí que vai ben de cabeza, non como eu. E despois houve outro no vestiario que nos dixo que en realidade ti querías facer esta entrevista grabada porque despois, cando nos empecemos o directo, tías estar nunha sauna. Non sei que nos podes aclarar sobre iso. No, creo que hoxe sauna no, pero, bueno, sí, a verdade é que os luns, despois de xogar, os que xogamos, ou, bueno, os que xogamos xogar 90 minutos, ou, bueno, a partir de 60-70, o club ten aquí un convenio coa piscina do lado e, bueno, pois eso, a mellor 6-7 xogadores, pois vamos á piscina e, bueno, pois vamos aí un pouco aos chorros, pois vamos á sauna e pa casa. Pero, bueno, este lunes non toca eso, de feito, porque fomos aquí a Boiro e non xuntábamos nin 11 casi, como quen di, 11 seniors. Entonces, nada, hoxe, paos poucos que iba a ver entrenando, porque os que non van á piscina, pois, fan reducidos, etc., un pouco para equilibrar a carga. Pois hoxe, nada, non dá nin para eso, entonces, bueno, pisaremos todos o campo, faceremos aí 4 cousas e, supoño, non creo que nos poñamos a falar de cousas, despois de ganar 6-1, a verdade.
Bueno, non sei se lembras a última vez que fixeches un póker. Pois ainda falaba ca miña moza e que non o lembro, a verdad. Diría que o último, non sei se serían juveniles, non creo, eu diría que en cadetes sí que lembro algún partido no que sí que metín 4, non sei exactamente cal, pero bueno, juveniles diría que non, nin 3, se me apuras. E 3, claro. E a seguinte pregunta que tiña era E3, pero non 3, digamos, en 90 minutos, en 20 minutos, que foi o que tardaches en facer un hat-trick. No, a ver, 3 en juveniles sí que lembro meter, pero o sea, con tan pouco tempo non. É que xa che digo, 20 minutos. Empuxei a primeira e a segunda xa foi casi dentro de 2 xogadas. No, se algún chegou tarde a Barraña, ti xa tiñas a pelota guardada. No, que va, a pelota non a levei. No 11 galego 100 regalámoslle unha pelota a Samu por marcar 3 goles, tiñamos que ter feito o mesmo, Agora temos que collelo de costume, cada vez que hai un hat-trick regalar unha pelota especial polo 11 galego. Hai que facer un convenio con Conquista. Sí, eu creo que sí. A verdade que molaba. Eu creo que sí. Porque nos campos non che dan as pelotas, xa se digo, polo menos nos de terceira. Non está a cousa para regalar balóns. Non está a cousa para pedir. Ia dicir eu que seguindo un pouco cos vaciles do vestiario, houbo quen se meteu contigo por empurrar os 4 goles desta fin de semana, pero que a xente incluso vai máis alá e di que dos 7 que levas que sempre chas teñen que poñer como a Juan Pablo II para empurrar a primeiro toque os 7 goles. No, a verdade é que os meus goles casi todos son de primer toque, 2 toques máximo. O sea, o de levar a 3 xogadores e meter gol, non vai comigo, a verdade. A min dá máis espacio para empurrar a listo. Bueno, sobre o partido, xa tocaba un partido así, dicía Anxo ao principio. Para todo o equipo, para tamén corpo técnico, pasaron 1000 cousas adversas nesta tempada e ademais contra un rival directo como Boiro. Sí, é que a verdade é que é o que dicía, sobre todo os 2 últimos partidos, creo que desde o inicio da Liga, levamos facendo moi bons partidos, e non sei por qué non se dan as cousas para ter máis victorias, porque xa che digo, é que facemos creo, personalmente, non sei por qué, quizás é porque o vea xa é demasiado ben xogando aquí, pero creo que facemos un moi bo fútbol para os resultados que estamos sacando. Sobre todo é que os 2 últimos partidos que perdimos 1-0 en Valladares, diría que nos chegaron, non sei, 1 ou 2 veces, o do gol e outra máis, e nós ali, RQR, intentando, xenerando ocasións, non entraba un maldito gol. Este día contra o Villalonga, o mismo, nós, xa che digo, levando a directiva do xogo, xenerando as ocasións, e non conseguimos, non sei por qué, paus, largueiros, penaltis, e non conseguimos meter goles e xenerar resultados, pero bueno, a ver se con isto, que creo que vai servir un pouco de confianza, que a verdade é que os ánimos últimamente pues, estaban jodidos sobre todo por eso, ¿no? Porque ao final ves que faz todo, ¿no? Que faz todo para intentar gañar, xeneras ocasións, ao final nadie tira para fallar, lógicamente, que é o que nos di Juan. Pero que non se dá metido un maldito gol para a vitoria, e bueno, a verse con esta vitoria tan clara, sobre todo co Boiro que ao final está aí abaixo como a nós, bueno, pues nos dá alas, nos dá confianzas para os próximos partidos seguir encarrilando algunha vitoria máis que nos fai falta. Como punto de inflexión, é que ao final escoitabas moitas veces a Juan Ribeiro despois dos partidos e que nin el mesmo por moita análise que fixera era quen de explicar esa falta de acerto ou esas cousas que ten o fútbol nas dúas áreas. Lembro incluso un día que dixo algo así, un día que vos invitaron ao un churrasco a directiva como dicindo, damoslle confianza ao cadro de xogadores, é dicir, non é que a mala situación do equipo estean todos coa cabeza baixa, non, o equipo adestra ben, fai ben as cousas, pero despois chega o partido e non sei, esas cousas que ten o fútbol, non? Un pouco. E é que a verdade é que o peor é que eso, non é que digas ti, tes 4 mans a mans e o que sei, pois bótalas fora ou parachas todas ao porteiro, non? É que ao final eu personalmente non creo na sorte así, creo que, bueno, a maioría tampouco, pero bueno, é que daba no largueiro, daba no pau, o porteiro batíalle no cu e que daba ali a bola, é que son cousas que te quedas, sobre todo en Valladares fómonos pensando, non sei que temos que facer para meter un maldito gol. É o que diste, ao final, sobre todo os primeiros partidos sí que estábamos pecando moito do que che dicía, nós intentamos xenerar xogo e levar a iniciativa dos partidos, creo que quitando Ourense,
na maioría fomos os dominadores dos partidos. E ao final os primeiros partidos da Liga sí que nos condicionou un pouco eso, creo, porque, bueno, intentábamos xenerar moito, estar moi espaciados, non? Para ocupar todo o campo, e que era pérdida, pois, quedaba 2-1, 1-1 na nosa área e perjudicounos moito, o sea, encaixamos moitos goles un pouco de pardillos nese aspecto. Pero últimamente estamos corrixindo eso, estamos sendo máis, bueno, máis prácticos, non? Sobre todo no inicio, que non nos están chegando a portería, e nós chegamos moito a deles. Entonces, bueno, é que creo que un pouco o reflexo deso é o deste partido. Nós chegamos 6 veces, 7, 8 e metemos 6. Eles chegaríanos 2, 3. Conseguiron meternos un e de falta. Non sei como estaban as cabezas, digamos, nestes 2 meses, porque xa a tempada pasada o equipo comezou de maneira irregular, pero claro, logo na segunda parte da tempada fixo números de campeón. Foi un pouco, creo que volver ao mismo, os que levades tempo aí, pois era un pouco unha situación semellante. Supoño que por iso tamén esa confianza en vos mesmos, de sabemos esta situación e sabemos tirar para adelante. Sí, a ver, a verdade é que eu creo que a mitad do equipo xa leva aquí estes 2 últimos anos, ao menos a mitad. Nos 2 últimos anos de terceira pasounos igual, empezamos como o Q, estando na zona baixa da táboa, ata Navidades ou así non conseguíamos arrancar, pero bueno, nese aspecto sí, nós dicíamos mesmos no vestuario, bueno, tranquilidade, que xa virá, xa é como os 2 últimos anos, etcétera, etcétera, pero bueno, ao final para ti mesmo pensas de que non se pode volver a dar, non vamos ter tanta sorte todos os anos, nese sentido de que de repente vamos a arrancar, porque os 2 últimos anos empezamos así e ao final acabamos casi en playoff, cas coñas, pero claro, non creo que todos os anos son a flauta. Entonces, bueno, eu creo que isto ten que ser un punto de inflexión, empezar a arrancar dunha vez, porque o objetivo do club é claro, é salvarse. E, joder, eu creo que a nivel xogo, a nivel equipo, creo que podemos optar a estar ao menos, bueno, na mitad da tabla para arriba, e despois xa se verá. Con esta vitoria o certo é que se aperta moito a zona baixa da táboa na terceira, 8 puntos estades vos, o Boiro queda con 9, 11 o Barbadás, por debaixo 8 o Betanzos, 6 o Vilalonga. Pra semana recibides o Somozas, que tampouco comezou cumprindo expectativas, podemos dicir, este ano. Non sei como ves a cousa na terceira. Que foi o que máis te sorprendeu, ti que levas moitos anos tamén xogando na categoría? A ver, é certo que ao final as terceiras son todas moi igualadas. Sempre hai 2, 3 equipos da zona alta que bueno, que non perden partido, que son moi jodidos, e bueno, que ao final teñen esa obligación a nivel presupuesto, a nivel clube, a nivel cidade de intentar ascender si ou si ou de estar ao menos no playoff. Nós non temos ese caso, desgraciadamente, pero claro, o resto de equipos estamos tan asustados ou tan parexos que ao final os puntos poden quedar en calquera campo. Entón, bueno, non sei, eu creo personalmente que nós bueno, xeneramos mellor xogo que a maioría dos equipos que están por riba, que a maioría. Hasta o momento, con todos os que xogamos, diría que o único que nos superou realmente que ao final superante, ¿no? Que ganamos 2 partidos. Aquí hai que ser realistas. Superaron-nos todos, pero bueno, a nivel fútbol como tal, o único diría que foi o Ourense, que ali no Couto é moi jodido. É moi jodido. Tiña unha tamén sobre o teu rexistro goleador, porque levas 7 goles na Liga, os mesmos que hai 3 anos no Racing Vilalbés, logo foron 8, logo foron 12, agora, o dito, levas 7, nada, en 2 meses. Supoño que vas a ampliar, ou ten toda a pinta, toquemos madeira, de que vas a ampliar o teu rexistro goleador este ano. Estás en números de facelo, polo menos. Bueno, xa se verá. Eu xa lle dixen onte aos meus compañeiros que a todo ano que ven xa non meto máis, que xa pillei o cupo para estes meses. Pero bueno, a ver, ao final meter 4 goles no mesmo partido, pues bueno, axudache, pero bueno, tampouco viña con moi bons números, a verdade, só levaba 3. Isto a ver se me sirve tamén a nivel confianza individual e poder seguir metendo algún máis. O meu obxectivo personal é intentar alcanzar as 2 cifras, pasar de 10, pero bueno, se podo superar do ano pasado que foron 12, é mellor que mellor. A verdade é que este ano habendo xente que mete goles. O ano pasado creo que quedei igualado de Pichichi con 12 e eso non é real, ao final. Nunha terceira quedar con 12 de Pichichi non é nada real. E creo que este ano vai haber xogadores con bastantes máis goles que eses. Entonces, bueno, intentaré chegar o máximo que poda.
xa non xogadores, que este ano hai moitos máis goles que o ano pasado, creo, baixo o meu punto de vista sempre falamos en Sí, partidos tolos de 3-5, moitísimos goles, de 3-4. remontadas incluso, é dicir, está a terceira algo tola incluso, Sí, pode ser, porque o ano pasado xa che digo que acabar como o máximo goleador con 12 non é real para unha terceira. Entonces, bueno, xa che digo, este ano algún vai casi alcanzar 20 ou pasar, diría eu. Sobre o verán, tivo que ser tamén digamos, na confección, ti que levas tamén en dúas etapas diferentes, pois moitos anos no Atlético Arteixo. Claro, decíalo ti agora, o de poucos xogadores para adestrar este luns, digamos que tamén baixas, moita xente que marchou, digamos que tamén foi podíase agardar un inicio algo máis irregular, non? Que outras tempadas, non que as dúas últimas, que xa comentamos que foron complicadas tamén, pero é certo que a plantilla é curta. Sí, a ver, curta como tal non é. Ahora mismo temos bastantes baixas, sobre todo este día, xa che digo, creo que fomos con 12 xogadores que tuveran ben e despois tuvemos que, bueno, completar con algún que estaba así un pouco renqueante e varios juveniles, pero bueno. Sí que ao final da tempada pasada sí que houve así bastante revuelo no clube e no Pobo polo tema do campo. Entonces, bueno, as aguas non estaban moi tranquilas, houve bastante revuelo, tanto no clube como bueno, na zona. Eso, pois, a verdade é que perjudicou. Ao final, bueno, moi rumores, xente que lle unha cousa, xente que lle outra, que se cambia o campo, que non, quen quere que sí, quen quere que non, etcétera, etcétera. Entonces, ao final, son un cúmulo de cousas que non... Sabes, que non ven ben para o clube. Entonces, bueno, sí que foi bastante, creo que, bueno, complexo generar a plantilla. Creo que Juan non dormiu moito durante o verán, pero bueno, eu creo que xenerou unha plantilla bastante competitiva. Xa che digo, creo que temos equipo para poder estar na mitad da tabla. A ver se collemos esa confianza e vamos para arriba. Claro, precisamente polo tema do campo e polo tema que dicía Anxo, que estiveches en dúas etapas no Atlético Arteixo, moitos anos, dende primeira Galicia a terceira, poderías decir, aínda que non estuveches no ascenso de preferente a terceira, claro, eres como un emblema aí. A ver, emblema non creo, bueno, tanto como tal, non. Que tipo máis humilde, que tipo máis humilde este Adrián Otero. No. Emblema aquí Marcos Suárez, por exemplo. Compras un voz importante dentro do vestiario, eso sí. Sí, veña, bueno, moito non falo, non te crees. Son bastante cara. Pero sí, a ver, ao final eu criei-me aquí, bueno, son do Pobo, criei-me aquí, fui ao colegio aquí, empecé aquí a dar patadas no campo natural, de feito, que antes as escolas do clube, bueno, adestraban aquí no campo natural. Bueno, tuve aquí casi toda a miña carreira da base aquí, salvo 3-4 anos no Montañeros e despois, bueno, volvín e acabei chegando a senior. Sí que, bueno, cando estuve en juveniles sí que xoguei algo co senior, pero bueno, cando sí subín co senior xa foi directamente a preferente, xa estaba en preferente. Pero bueno, sí que ao final, hoxe pensando tal, a ver se colleríamos confianza, tal e cual, pues sí que botaba a cabeza atrás, ¿no? E lembraba, por exemplo, cando era pequeno, que viña aquí a ver o senior, o equipo senior, e joder, acordábame de cando estaba vendo, pois eso, a Carlocha, a Marcos Suárez, etcétera, xogar aquí, pois a mellor en segunda B ou en terceira, no campo natural, estaba a rebosar isto, sabes? Agora, bueno, pois con todo o tema dos cambios, do cambio de campo, etcétera, etcétera, pois a verdade é que bueno, que o Pobo non está vindo tanto ao campo e, bueno, ao final eso dame un pouco de pena nese sentido. A ver se estes anos que veñen, pois podemos enganchar un pouco máis a esta xente e bueno, que siga indo para arriba o clube. E que, falando desa polémica e desa lea que houbo co troco de Ponte dos Brozos, eu xa non me meto en decisións, evidentemente, aí xa todo o mundo pode saber ou pensar o que pasou ou non pasou, pero sí que ese factor mágoa, non, de perda de identidade polo que era Ponte dos Brozos, o que comentabas un pouco agora de enganchar tamén o Pobo, de que baixaran desa rutina, non, de as fins de semana ir a apoiar o Atlético Arteixo, creo que se perde un chisquiño con ese troco de Ponte dos Brozos, e despois non sei incluso se a nivel deportivo, se o mellor este inicio irregular, como decíamos, do Atlético Arteixo, tamén pode influir, porque ao final o troco de céspede, de superficie, tamén pode influir o equipo, que ao final é un equipo dominante co balón. Sí,
É que ainda por riba estes últimos anos nos na nosa casa, como que di, no noso campo, é que o tiñamos mallado. Al final, bueno, tiñamos mallado as dimensiones, como rodaba o campo, había equipos que viñan de césped artificial e de repente pisaban este campo e notábaselle. Entonces, bueno, sí, ao final estamos xogando no campo artificial, no anexo, e o céspede como é, xa ten os seus anos, a bola roda como roda. Bueno, pero sí, é grande, a verdade é que é demasiado grande, hai días que é demasiado, pero bueno, a ver se con este novo campo co céspede, que pinta, bueno, é plástico, pero bueno, pinta bastante ben dentro do malo, e as dimensiones tamén son máis grandes, entonces, bueno, sí, a ver, todo influye, tamén a nivel cabeza, o ano pasado cambiaron o campo, e desde que non lo cambiaron non conseguimos gañar na casa. Aínda gañamos fai nada contra o Betanzos, que foi a primeira vitoria na casa, en ese campo, entonces, bueno, ao final todo influye, metes todo na cabeza e non se liberan as cousas, eu creo. Botando xa un poquinho a vista cara a túa carreira, creo que no Paio Saco coincide xa con Juan Ribeiro. Como, sabemos, coñecémonos, non ten pelos na lingua, pero como defines un pouco a súa figura? E non sei se pode ser un dos adestradores ou o adestrador que máis influiu na túa carreira. A ver, dos que máis influiu, seguro, eso 100%. Ao final foi lo que eu estaba, como te dicía, pasei a seño aquí en preferente, fixen, non sei, foi 3 anos, me parece, na preferente. El estaba no Paio Saco xa, enfrentáronos a él, e ao ano seguinte eles ascenderon, e foi el o que me deu a oportunidade de dar ese salto de categoría, como quen di. Todo nese aspecto débollo, porque non sei, se non me chamara, quizás eu seguiría en preferente, por aí, sabe Dios. Entonces, bueno, nese aspecto sí que sabe que lle aprecio moito. Despois, por outro lado, como definiría? Pois, ao final, ten moita personalidade, é o que diste. Non se corta nada, diche as cousas a cara. Se se ten que cagar en ti, vais a cagar. Se che ten que decir unha cousa bonita, vais a decir, pero, bueno, eso é máis difícil. Pero, bueno, el ten a súa identidade e, ao final, o que eu lle vexo moi ben é que el ten a súa identidade e vai a morte con eso. Se se equivoca, despois pide perdón, pero vai a morte. Da igual como vai o partido. Entón, bueno, hai xente que o sabe levar mellor, xente que o sabe levar peor, porque ao final é difícil, non? Chocar contra ese tipo de xente que ten esa personalidade tan forte. Pero, bueno, eu creo que é un bo adestrador e de feito os seus números, tantos anos na terceira, creo que o demostra. Un tipo íntegro, sí señor, Juan Ribeiro. Queríamos que nos deras aí tamén unhas pinceladas do que foi para ti ese ser campeón de Europa coa selección galega UEFA, porque creo que cada vez que falamos con alguén que estivo naquela selección foi un momento moi bonito para todas as vosas carreiras, que ao final tamén dignifica un pouco o nivel que temos en Galicia na terceira. Sí, ao final o tema da selección, pois ao final é un plus, non? Eses días, ese tipo de competicións, parece que és futbolista profesional, como quen di. Entonces, dache un subidón, unha confianza increíble. Ao final, de xuntarse xogadores de varios equipos que o sábado anterior tiñalo como rival e estabas dando patadas e de repente estás no mismo equipo e estás loitando con el con o mesmo escudo e vas a morte con el, eso para min foi increíble. Despois poder representar a Galicia, vamos a decir, a nivel europeo, foi a hostia, verdad? Ao final xogar nese tipo de campos como foi a Lomba, máis todavía, o que te dicía antes de ver Ponte de Brazos natural, cheo de xente, etcétera, pois vai un pouco relacionado aí. O da Lomba, pois é ese tipo de campo que eu gustaría ter aquí, nese sentido. Algo máis, Antón, ou tirolle a clásica non clásica? Tíralle a clásica non clásica. Porque a clásica é coñecer os futbolistas un chisquiño máis, os que pasan polo 11 galego, pero imos variala un chisco porque ao final, pois, como decíamos, levas moitos anos xa no Atlético Arteixo, coido que estás xunto a José Vía de responsable da canteira, entón, claro, tes no vestiario, digamos que eres o xefe de algúns dos adestradores que comparten contigo vestiario, non? Porque hai moitos xogadores do primeiro equipo do Arteixo que adestran na base. Sí, bueno, eu xefe non son, a mí non me gusta ser xefe, de feito. É máis, casi me vacilan máis eles que a mí, pero sí, ao final nós temos que encargarnos da xestión da base. A día de hoxe o de conseguir entrenadores para ese tipo de equipos de base, no clube que sea, é moi jodido. Ao final tens que tirar de xente de fútbol, de xente de xogadores,
Sí, temos varios. Está José Ramón, está do Pico tamén, está Chore, por exemplo, Alexandre Giraldi agora non está botando na man noutro equipo. Entón, sí, a ver, facémoslle coña de... Bueno, Sergio Pereira no Juvenil B, facémoslle coña ao final. Por exemplo, a Sergio que ten un equipón en juveniles, está nunha liga, vamos a decir, temos unha liga máis baixa do que deberíamos ter co equipo que temos. Dámoslle todas as semanas en plan, se non gano estás fora, ti verás. Entonces, bueno, ese tipo de coña sí, pero ao final, a quen vamos votar aquí? Dende logo, o teu futuro, digamos, vinculado ao mundo do fútbol pasa por iso, non? Un pouco metodoloxía, non sei, adestrador, pero creo que ese interese xa o tes dende hai tempo, dende hai anos. Sí, a ver, eu tanto adestrar como neste caso aquí coordinar no Arteixo, sí, ao final xa cando empecé en senior aquí no Arteixo xa adestraba aquí a nenos pequenos, cando fun a Paio Saco tamén, despois en Villalba non, que queda moi lonxe para pasar ali tantas horas. Pero bueno, sí, sempre o tema de adestrar sempre me atreviu, de feito sigo me formando, espero a ver se está no saco guafado unha vez, pero sí, eso chama moita atención, eu creo que cando deixo o fútbol, pues, seguirei nese ámbito ligado, non sei a que nivel, non sei se me dá para estar arriba ou non, pero bueno, co que sea, pues seguirei. E a nivel coordinación, estou con José Evia, bueno, o noso objetivo non é outro que intentar que o clube creza máis cada día, tanto a nivel formativo como bueno, deportivo. Intentar que as categorías collan, bueno, máis peso, non, nas ligas, que eso vai ser mellor, que ao final o que estamos vendo estes últimos anos é que poucos nenos dos da base pues, acaban chegando ao primeiro equipo. Entonces, bueno, o noso objetivo é mellorar e intentar mellorar ese tipo de ligas para que, bueno, dentro de uns anos pues, vayan quedando máis nenos no primeiro equipo, que non haya aquí a buscaros a Vigo ni nada parecido. Entonces, bueno, a ver se o conseguimos. Bueno, sí, ligado seguiré. O fútbol é o 80% da miña vida, como ben di. A miña moza está ao carallo, está no campo de fútbol. Unha aperta dende aquí pola súa paciencia. Porque, claro, o teu traballo fora do céspede, cando estabas na selección galega UEFA, fixeramos un fío dos vosos oficios dos xogadores da selección galega UEFA máis alá do fútbol. Daquela nos puxeramos xestión de proxectos informáticos en Inditex. Non sei se segue sendo, que nos podes contar sobre todo da vinculación do teu oficio co mundo do fútbol que tanto tempo che ocupa. Sí, sigo nese... De momento non votaron, pero sí, sigo. Bueno, ao final eu saio dali, a sorte que teño é que está o traballo bueno, baixo as escaleiras e está o campo. Entón é o que fago, saio pola mañá, vou traballar e cando acabo, 6:30, depende do día, pois baixo e métome no campo e xa sexa para adestrar ou para intentar, bueno, botar unha mano en todo, que é un pouco o que quero, que o clube siga crecendo e eu estarei aquí para botar unha mano en todo posible. Pois Adri, un placer que estiveras aquí connosco neste 11 galego número 100, que agardamos nós tamén que sexa un punto de inflexión para ti e para o Atlético Arteixo, e nada, mellor das sortes nesta tempada, vale? Moitas grazas. Moitas grazas a vos. Unha aperta. Boa noite. Pois aí están os dous protagonistas neste 11 galego número 101, que graza me fixo de non me votaron aínda, como dicindo, vos pensades que trocamos de traballo aquí cada 2 anos ou que se estou ben aquí, para que me vou mover? Bueno, pois aí os temos, Brais Vila, xogador de salta da xornada do Lalín despois do seu hat-trick, e Adri Otero, protagonista do bazo da xornada con el huevo de la abuela, logo de marcar 4 na vitoria do Atlético Arteixo 1-6 en Barraña. Esquema, Antón, esquema de 3 centrais, liña de 5, moi túa. Sí, moi miña. 5-2-3. O esquema de hoxe, sí, moi miña. Máis dunha hora de programa para 2 entrevistas. Bueno. Estás canso xa? Estás canso? Eu? Sí, se estás canso, digo. No. Vale, no, digo, como unha hora, eu pasei non moi ben falando cos dous. Bueno, pero maravillosamente, eu teño corda para tempo de tempo. Bueno, o que dicías, esquema de 3 centrais e 2 carrileiros. En a portería temos a Pablo Álvarez, do Sigüeiro.
Aí o tes, sí señor. Victoria do Sigüeiro que precisaba tamén pola xeira que traía o equipo de Becho, entón. Sí, bueno, ao fin e ao cabo é un filial, sabemos que os filiais teñen esa certa etiqueta de irregular, eu creo un pouco que lle está a pasar, lóxicamente hai moitas pezas novas, moitos rapaz xovens, e que é certo que ten veteranos que non son xente maior, pero Sí, perfil filial, claro. Cristian Liñares, Borja Sainz, etcétera, bueno, pois teñen, digamos, xa un nome na categoría, e bueno, en Gallamonde, a revelación da preferente Grupo 1, como é o Miño, recibía o cadro de Lino Balado, Lino Balado, que chegaba nunha dinámica, o que dicías, un tirquiño irregular, e ao final decide o dianteiro, decide Cristian Liñares, e decide o guardameta Pablo Álvarez cun penalti parado, e un pouco a resumir o fútbol, un dianteiro que meta que ten e un porteiro que para un penalti. Noveno gol de Cristian Liñares e ese penalti parado polo exporteiro do Conxo Xuvenil que sen dúbida pois é motivo de abondo para estar neste 11 galego. Non temos imaxes, a ver se nos las poden enviarse que grabou alguén o partido entre semana. Está complicado, pinta complicado. Aí non chega aínda tv.gal a Gallamonde, pero agardemos que chegue en algún momento. E que temos ata intrahistoria. O Miño non as grava porque non hai cámara e o Sigüeiro ten cámara, pero cando xoga o Compos de local, a cámara queda en Santiago no Verboquete co Compos, entón non a poden levar, bueno. Sentímolo fútbol. Claro. A cousa que parou un penalti. Tedes que creer a Fica coa bola e a todos os ficaboleiros e ficaboleiros que nos dixeron que Pablo Álvarez fixera un partidazo e ademais parando un penalti, así que merecida aparición no 11 galego número 101. Imaginaste que non para un penalti. Estaría ben, que algún día nos engañen, en plan, tedes que meter a este que marcou 3. Entrevistámoslo, sí. Iso é máis difícil. Eso é máis difícil porque hai actas, claro, pero parar penalti, claro, sí. Bueno, mellor non demos ideas, a ver se nos van a engañar agora o próximo domingo e tampouco é plan. Coa vitoria, o Miño que queda con 22 puntos na quinta posición, o Sigüeiro segundo, hai un cuádruple empate a 22 puntos. Fermosa, como sempre, preferente norte neste caso, 31 puntos Atlético Coruña Montañeiros, que aínda non perdeu, 10 vitorias e un empate, está agora mesmo 9 puntos por diante do Sigüeiro segundo, Dubra terceiro, Sofán, o grande esquecido do 11 galego, co vitoria pola mínima co gol de Marcos Montero, non? Sí, coido que sí. E Miño quinto con tamén 22 puntos, o Lalín de Brais Vila e o Cidade Ribeira 19. Algo que queiras comentar, aínda que temos máis preferente norte, pero algo que apasionante, esa zona alta está, a verdade que apasionante, dous cos que eu non contaba, nin o Miño nin o Sofán, aí están instaurados, e bueno, por atrás perseguidores claros o Lalín, e a ver se comeza a redespegar o Santirso que ten que achegarse esas posicións para min, Pois continuamos, imos agora con esa defensa de 5 que tanto lle gusta a Antón Vieites. Temos no carrileiro dereito, lateral dereito, trocar o partido dende o banco, incidencia no resultado. Javi Fontán, Vila Garcíán, gústame telo aquí, un bo tipo. Dous bons tipos os xemelgos, a verdad. Javi Fontán, aí o tes. Ademais, bueno, volveu a Galicia para cousas como esta, non? Para vivir tardes como a desta fin de semana, nun derbi, ademais. Sí, bueno, comezou daquela maneira no Pontevedra este ano por unha lesión nas costas, xa comezou a entrar no 11, creo que encadenaba 3 titularidades consecutivas a raíz da lesión de Churre, na que Ben Jagaray ocupaba esa posición de central e deixaba o lateral dereito para Javi Fontán. Javi Iglesias decidiu o sábado no derbi diante do Bergan pois introducir a Pelayo, que debutase Pelayo Suárez no Gustoume. Sí, a min tamén, sobre todo porque, bueno, vi un cartón amarelo no minuto 5 que pode condicionar un debut, e creo que tivo un gran nivel, que saiu coa pelota dende atrás con moi bo toque, e, bueno, cando se anunciou a súa fichaxe, pois falamos neste 11, ou nun 11 galego dele, e de momento cobra facturiña pa deixar Sí, coñecedor das categorías, moi ben. É certo que o partido Santi Canedo, que volvía ademais, estamos moi lidos porque volvera 2 meses despois, sí. Evitou que o Pontevedra puidese adiantarse antes no marcador, pero non puido evitar o gol de Javi Fontán dende o saque de Curruncho. Sí, dun córner directo, e Ciclais tivo oportunidades o Pontevedra na primeira metade, na que lle saca Alex, é increíble. Tivo un gol anulado tamén no comezo do segundo tempo, semellaba que o partido, bueno, pois tiña pinta de 0-0 e a falta de 12 minutos para a final, nun córner que saca el Copino na parte dereita, pois Javi Fontán que mete a perna, pelota que toca no pau, que para dentro, é un pouco buscar a ata final, pero máis aló do gol, gustoume Javi a enerxía que aportou no lateral dereito, a subida que aportou unha e outra vez, creo que bueno, que pode ser perfectamente o dono señor desa banda de Pasarón,
mañá supoño que será titular contra o Levante. Porque ao final 1-0 no derbi, líderes antes de marchar de copas, como ti ben dicías, sexa no Cénet ou donde sexa, mellor entrada da tempada ademais, o que levou a Nova, e mañá o partido contra o Levante. Coido que vou ir, non sei se ti vas a estar comigo. No, eu non creo, que, bueno, tampouco... En plan, tampouco. A ver. Encantaríame ir, lóxicamente. Pasa que podía ser o partido ás 7, así dábame tempo a ir en tren e volver en tren, non ter que coller o coche, pasar de líos, aparcamento, tal, non sei que. Non creo que me achegue ata o feudo Granate, que xa estive no sábado, agora toca xa ti, cedo o meu turno. Paréceme ben, pois como dicíamos, Pontevedra líder 26 puntos despois dos dous picazos consecutivos, empate e derrota do Numancia con 25, Real Ávila que segue aí instaurado mal a ser un recén ascendido 22, Salamanca que é o rival do Compos a próxima fin de semana 22, Rayo Cantabria 21, Real Avilés 21, o Fabril que perdeu 19, o Compos que gañou e leva 5 partidos en perder 3 vitorias consecutivas, 17, xa un chisquiño máis abaixo, Bergan 16, 3 derrotas consecutivas, ten que trocar algo Jorge Cuesta para trocar a dinámica, efectivamente, e Coruxo 14 puntos, o teu Laredo 7 puntos, Sí, colista, bueno, unha xeira malísima de resultados. Esta semana non que palmaron 1-0 diante do Ávila, pero a pasada semana, ou hai 2 semanas, cando engancharon Copa con Liga, pois na Copa o Yeclano meteulle 6, e na Liga palmaron un 5 contra o Numancia ou algo así, bueno, a cousa de locos, recibiron un porrón de goles. Quería dicir algo sobre... Ollo a Gimnástica, que vai apretar as cousas no descenso, a Gimnástica de Torrelavega, que creo que pode ir para arriba, ten futbolistas importantes. Sobre o Salamanca, que hoxe non sei por que saíronme en redes sociais ou bueno, en Twitter, no timeline xente do Salamanca, que dicía que o partido do Compos, que o importante era gañar en Pasarón a semana seguinte. Claro, iso non o tomache ben, non? Polo que sexa non che gustou demasiado. Quero decir, home, sí, moi ben, o sea, terás que gañar a Compostela, terás que gañar en Pasarón para ser campeón, non? Ou que? Se queres ser campeón. Toda razón. Dicía Catalín tamén, o Real Avilés non anda fino, pensei que sería o terceiro en discordia arriba. Leva 2 anos, non? Con esa vitola de favorito. A ver, este ano está a tempo de enganchar, evidentemente, pero... Eu xa dixen que este ano para min é diferente porque ten a mellor defensa da categoría para min, con futbolistas con fichaxes tremendas. Sí que é certo que tivo unha mala xera de resultados estas últimas 4 jornadas, pero esta semana gañou a domicilio, coido que no feudo do Langreo, pode ser, por 0-2 con doblete de Kevin Bautista, así que, bueno, pois aí están pouco a pouco enganchándose de novo. Como se tira de Kevin Bautista como se non acabara de inventar o nome. Non sei onde gañaron, pero Kevin Bautista fixo moi ben. Está algún xogador do Beluso no 11, di Nano. Haberá que agardar. Algo hai porque é histórico que está facendo Beluso, algo hai, así que haberá que agardar. Continuamos na liña defensiva, imos co central dereito, o primeiro central dos 3 que temos neste 11 número 101, non 100, e Izan García do Atlético Arnoia, un futbolista que xa nos chamou moito a atención porque entrou nun 11 a tempada pasada cando estaba no Velle, na vitoria do Atlético Arnoia, con 2 goles deses que dicimos psicolóxicos para que o Atlético Arnoia superase a un Atios que chegaba coa frechiña cara arriba o Xestal. Como dicía, o noso protagonista que xa gustou moito a tempada pasada no Velle, abriu o marcador no 44 da primeira metade, logo dunha boa acción de Tumbeiro en banda esquerda, asiste a Izan para que cun forte golpeo no segundo pau furase a rede, e o Pemento Mecánico, un dos escudos máis bonitos de todo o fútbol mundial, marchase o descanso por diante no marcador. Despois, bueno, acabaría pechando o partido un gol en propia do Atios, portería 0, os teus puntos fantasy, vamos, gol, portería 0, boas accións defensivas. Non, eu creo que... Xa que houve parón de seleccións e non houve fantasy, pois mira, pois unha boa maneira de... Somaría moitos puntos o de Izan García, o que dicías, que xogaron no Sestal en Ribadavia, non poderon xogar na Queixeira. Entón, pois, bueno, a ver se poden recuperar o seu campo cedo, non sei o que pasou, verdade? E iso, o Atlético Arnoia, que, bueno, que ten que sacar estes partidos, evidentemente. E, bueno, o que dicías, o 11 que entra a pasada tempada, creo que cando derbi provincial, que o Velle vence en Calabagueiros por 0 goles a 1, tamén con un tanto de Izan García, que, oi, mete poucos, pero os que mete valen puntos,
Totalmente, valen puntos. E un Atlético Arnoia do que xa falaramos varias veces no 11 porque, bueno, digamos que lle estaba custando este inicio de tempada, son agora 3 partidos en perder, 2 vitorias dos últimos 3 partidos, 16 puntos, a 4 precisamente do Atios contra o que xogou, e 5 por riba do Portonovo que agora mesmo marca eses postos de descenso a primeira futgal. Un Atlético Arnoia que a min, sinceramente, gustoume moito a súa planificación no verán, ficharon xogadores interesantes, por exemplo, do Antela que descende, tamén Gavisanín, Hugo, non sei, a min tiñame boa pinta, pero custollos un chesquiño a arrincar e veremos se agora con esta vitoria esa xeira máis positiva, pois poden estar loitando por achegarse a eses postos nobres da táboa que, como ben dicía Nano, agora mesmo lidera o Beluso, que gañou ante o Barco pola mínima de penalti co gol de Dieguito, 23 puntos, o Barco 22, Porriño Industrial 21, Celtic a 20, Atios 20, logo xa Cente da Academia 18, Pontevedra B 17, Xuvenil de Ponteareas, os mesmos que o Arnoia 16, na preferente sur, que tamén está ben bonita. Dicía Nano, tedes que traer algún día a Santiago Bouzón, dos mellores xogadores do Beluso e mellor persoa. Temos que falar con alguén do Beluso, sí señor. Pasa que esta fin de semana 1-0 era complicado destacar a alguén, pero bueno, como digo, hai sorpresiñas, así que despois xa o comentamos, non imos facer moito máis spoiler. Central do medio, que é o que ten máis responsabilidade, así que dallos galóns que o teu equipo fetiche, Antón. Con calquera equipo da Preferente Norte, da zona Santiago, vamos a dicir, é o meu equipo. Bueno, ti loitache ben porque estiveran protagonistas deste equipo en varios onces, así que non pasa nada por ser abandeirado. Bueno, pues nada, pois no centro da defensa, Paco Sanín, do Negreira. Aí está. Bueno, bo partido, Agora ti non veche os vídeos, pero... No. Estivo ben. Deberon de perder. Xustificada aparición, porque o Negreira anda moi ben. Os de Adri Vázquez que foron quen de impoñerse no Jesús García Calvo por 2-1 ante todo un Santirso, como ti comentabas, Antón. Sí. Bueno, ti creo que o partido por TV.gal e fixeches aí unha recopilación un pouco. Primeiro, marca o primeiro, aí está, mira, dende o saque de Curruncho, un bo centro e mételle a testa o capitán, o santiagués, o central, aínda que acabou xogando lateral dereito, marca o primeiro, gol coa testa para abrir a lata, e despois este é o segundo, gol de Alberto Freire, ele o que gaña disputa, aínda que non se ve, despois é unha boa acción do Negreira que acaba culminando Alberto Freire, que é outra das institucións deste Negreira, é un dos homes importantes, abre moi ben o pé aquí, mira, pic, para cambiar ya de poste e marcar o segundo, e despois é certo que sofriu bastante o Negreira co 1-1, e aí estivo tamén moi ben o bo de Paco, mira esta acción, por exemplo, no centro que era perigoso, e despois con outro dos teus xogadores que tanto che gusta, Pedro Carpente, mira que acción fai aquí, está moi ben tamén Paco para cortar esta contra do Santirso que podía levar perigo, así que tamén bo partido a nivel defensivo, non é que só sexa un central goleador, que abriu a lata, como vemos nesta acción, pero senón que tamén estivo ben en defensa, así que creo que está xustificadísima a súa aparición neste 11 galego. Volvemos ver a clasificación da Preferente Norte. Temos agora mesmo o Negreira oitavo con 18 puntos, a 4 do Miño e 10 por riba do Galicia Mugardos, que por certo gañou esta fin de semana ante o Arzúa, que é o novo Cabeiro da Preferente Norte, logo da primeira vitoria do curso do Val, así que tamén están as cousas, bueno, digamos que hai urxencia tamén no Arzúa por empezar a gañar e a puntuar, porque senón, como se desenganche moito, vaise complicar a vida. Así que Paco Sanín eu creo que ben merece esta aparición no 11, o Negreira que está facendo un inicio de campaña espectacular. Imos co central esquerdo, pechamos a defensa. Por favor, redobre de tambores. Temos un central do Porriño e non é Pablo Arnosi, así que un aplauso dende aquí para Pablo González Ovelleiro, Chino, alcumado Chino, xa ves como celebra os goles, como Chinito Lombao, pois Chino Pablo González tamén. Ovelleiro, o Porriño Industrial, que venceu, bueno, leva unha xeira, marcan goles como churros, como soe dicir, Antón. Sí, porque leva 10 goles nos últimos 180 minutos. A semana pasada en Calavagueiros 3-6, esta semana na casa no Lourambal 4-0 diante do
do Atlántima da Matamá. Gústame moito, creo que queda, non podo dicilo porque facemos competencia, pero creo que é unha bonita camiseta, publicidade incluída, a do Porriño Industrial. Esa sí, non? A do Xuventude Cambados non che gusta, pero a do Porriño sí, vale, xa sei por onde tiras ti as cousas. Ai. Bueno, evidentemente nun 4-0 o Porriño foi moi superior á Atlántima Matamá, pois moitos futbolistas para destacar no cadro porriñés. Imos quedar co central ex do Santa Mariña, que tivo que actuar como lateral esquerdo neste encontro, que está a ver porta con facilidade porque xa marcou a semana pasada en Calabagueiros e que marcou este gol, que era o segundo saque dende o Curruncho, mételle ben a testa para o porteiro, pero non pode deter a testada, que acaba entrando o gol do Chino. O gol de Pablo González para encarreirar, para seguir encamiñando esa goleada que comentábamos do equipo de Rubén González. E o Porriño Industrial, que nesta preferente sur, pois que queda con 21 puntos. Vímolo antes, terceiro clasificado, levaban unha derrota e unha victoria nos últimos dos partidos, agora mesmo segunda victoria consecutiva, sétima victoria, aínda non empatou o Porriño, igual que o Rápido de Bouzas, son os únicos dous equipos que aínda non empataron, está aí nos postos nobres a só 2 puntiños dese líder histórico que é o Beluso na preferente sur. Sí. E pechamos a defensa, que imos a bo ritmo, pechamos a defensa, non estamos liando moito, levaba moito tempo facendo así, dicindo que era un oco no 11, e merecía un oco no 11 probablemente en máis partidos que a este, pero ao final, pois así somos en Fica coa bola. Luís Castro, do Arousa, porque ao final a súa importancia no resultado pois é vital para un Arousa que ollo, que está facendo así a través da porta dicindo xa estou aquí, así que sí. Ajarradevos que veño. Na película xa están aquí, Xa están aquí, claro que sí, xa están aquí, que decían os resentidos tamén na canción. Benvidos a casa por Navidad. Efectivamente, 0-2 gañou o Arousa na estrea de Alberto Mariano como adestrador no Vilalonga, logo da destitución de Luciano no equipo de San Pedro, e o certo é que foi un partido, bueno, digamos, trabado. Luís Castro abre a lata, marca o primeiro, desatasca un chisquiño ese partido, que é certo que, bueno, este é o gol, é unha boa acción dende a dereita, chega o balón e non dubida en definir, é un moi bo gol de Luís Castro, certo, que ademais sí. Está vendo porta tamén, que non coñecía eu esa faceta tan goleadora de Luís Castro. Pero digo que... Sí, un golazo. Aparte de definición de primeiras, con toda a forza e enerxía da carreira, con moi boa presenza tamén de aficionados do Arousa, mellor entrada tempada en San Pedro, sexa tremendo ambientazo que houbo no partido, que ademais era un derbi, un dos partidos que máis ilusión lle fai o Vilalonga e os seus areiros tamén xogar neste regreso á terceira, e o que dicía que era un partido que, digamos, que estaba controlado polo Vilalonga, non sufría demasiado, ainda que é certo que Rodri tivo que intervir nun par de ocasións, pero que lle pasaba ao Vilalonga que xeraba pouco, é dicir, o Arousa estaba moi cómodo defendendo e ao final, pois, como que podíase prever que en algunha acción, con todo o potencial ofensivo e con toda a calidade individual tan importante que ten o Arousa, pois acabara abrindo o marcador, e foi nesta acción de Luís Castro, por iso tamén, evidentemente, esta aparición no 11, porque ten toda o factor condicional, non? No resultado, despois marcou Compa, que leva ollo, 4 goles nos últimos 4 partidos. Importante tamén o ex da canteira do Celta, como falamos a semana pasada, Antón. Sí, bueno, o que dicías, non? Unha primeira metade que foi trabada, que tivo oportunidades un par de Alex Comparada, un par de oportunidades Alex Comparada que saca ben Rodri, tamén tivo unha Martín Diz que sacou ben o gato do Ortoño, chegou o descanso 0-0, apenas un remate de Martín Blanco fora, de Marcos Blanco, perdón, fora, teño a costume de cambiar a Martín Pérez con Marcos Blanco, non sei por qué, fora no primeiro tempo, e na segunda metade é que é un gol psicolóxico, porque nos primeiros compases do segundo tempo que desatasca moito o partido, logo ven o 0-2 de Compa, tivo reacción o Villalonga para meterse no partido nun remate acrobático nunha chilena de Marcos Blanco que sacou Alex Vila, e ata aí o perigo ofensivo de Alberto Mariano. Incluso puido aumentar diferenzas tamén Javi Pereira no minuto 90 para facer o 0-3, e ao final, pois mira, a calidade que se impuxo un pouquiño a orde defensivo, a solidaridade e voluntariedade defensiva do Villalonga no estreo de Alberto Mariano. Un Villalonga que ten dúas finais, como falamos co técnico o xoves na radio, que agora vai a Barbadas e a Valadares.
Case nada, porque por abaixo Vilalonga 6 puntos, derradeiro clasificado, é certo que está a 3 do Boiro, que agora mesmo salvaría o cu, podemos dicir. Betanzos 8, Atlético Arteixo 8, 11 Barbadas, 12 Somozas, 13 Valladares, 13 Silva, 13 Viveiro, que leva dúas derrotas dende a chegada de Fabri, exacto, ollo a Viveiro. Bueno, non facemos spoiler. E por arriba, pois, Sarriana 24, líder en solitario, tremendo da Sarriana, ainda que xa podíase anticipar, digámoslo así, de algún xeito. Gañou o Estradense, que coido que é un puñazo en riba da mesa, porque viñan de 2 partidos sen gañar, e o partido, bueno, digamos que Polvorín era rival digno e puxo as cousas difíciles. Non sei que che parece a opción do penalti. Pa ti vas dicir que é penalti, non? No, de feito, cando vin a xogada mandino polo grupo, dixen, está na fina liña de non ser absolutamente nada a ser un penalti tan tonto como... É que claro, a imaxe do enxogo da TVG, pois non é o mellor ángulo para ver se hai contacto ou non, eu non sei se hai contacto ou non. Pero vai cara fora, non sei, é unha acción, bueno, sí, pa polémica, por iso digo que sexa tan tonto como que non é nada, porque indo para fora non metes a perna aí, sabes? Pero é que non sei, podría pitalo, podría non pitalo. Importante un gol de Gamarra máis. Para cobrar a facturiña que o puxo de Pichichi o de Antón Vieites Porto. 22 o Arousa, terceiro clasificado a 2 da Sarriana, 4 por riba do Polvorín, que agora mesmo está sexto, o primeiro equipo despois deses 5 postos de playoff. Ollo co Racing Vilalbés, que houbo quen o quixo quitar da pelexa, eleva 3 vitorias consecutivas, 21 puntos. O de Ourense, que empatou ante o Somozas a 0-22, empatado co Arousa. Dicía Jatalín, pregúntalle a Xavi Arbi que pitas que opina do penal. Haberá que preguntarlle. Mandamos ya a ver se responde. Sí, se queres, eu vou dándolle o resto do 11 e ti pregúntalle. No que hai de resta de directo, a ver se pode... A ver se non está en bici facendo unha maratón. Digo eu, mándalle o vídeo, porque senón igual non viu a xogada. Sí, claro, o que iba a joder. E no centro do campo, carón de Brais Vila, que é o noso xogador exalta da xornada neste 11 galego 101. Temos a Álex Fidalgo, do Ourense Club de Fútbol. Estiveche ali no Couto e... quedéis en voz. E quedaches en voz e merece o Álex Fidalgo, ollo. Capitán, Pareceme curioso, sí, pero sí, capitán. Sí. Capitán, sí, Ourensán, do Couto, bueno, do Couto non sei, acabo de tirarme un triple, pero capitán, e eixe no xogo no centro do campo do Ourense Club de Fútbol, eu non me agardaba que fora o eixe, pero sí, el está como pivote, el crea o fútbol, el metes entre centrais, el saca pelota, el busca superar as liñas, agardaba que fose un pouco Gerín o que fixera ese rol, sobre todo na contención, pero todo Álex Fidalgo, que ten como interiores a Gerín, o outro interior foi Jairo Noriega. Pois mira, para mí fixe un gran partido. Gustoume máis o partido da Alex Zalaya, pero claro, ao final recibes 2 goles e os 2 a pelota parada e bueno, pois eso como que para un central resta un pouquiño de puntuación, pero Fidalgo fixe un partido espectacular, excepcional, e sobre todo houve 2 momentos chaves no partido. O 1-0 no minuto 2 e o 3-1. O partido vai 2-0, mete o 2-1 a Tarazona, e na xogada seguinte Fidalgo invéntase isto para facer o 3-1. E que claro, porque ao final o Ourense Club de Fútbol é certo que estaba sendo mellor, estaba conseguindo adiantarse, que houve moitos partidos nos que non foi quen, o sea, viu porta, incluso cedo no partido como ti dicías, pero despois acaba sufrindo, entón por iso tamén é decantarnos por Fidalgo, porque esta asistencia pois que vale moito, no resultado final vale moito. Sí, por iso. Eu creo que de non ser polo 3-1 unha xogada tan rápida despois do 2-1, pois probablemente podería pasar outra cousa. Pero dito isto, a primeira metade foi a mellor primeira parte do Ourense Club de Fútbol de longo, no que levamos de tempada, 2-0, pero tendo moitísimas oportunidades, tendo o control absoluto do partido, a posesión, absolutamente todo, encantoume a primeira metade do equipo. Tiñan que ganar e, pois mira, gañaron. Ainda así, malia vitoria, 10 puntos Ourense Club de Fútbol, seguen de últimos clasificados a 5 puntos de sair agora mesmo do descenso, e que ollo como está tamén a primeira federación, ollo o piollo. Un chisquiño máis arriba, Celta Fortuna, que perdeu ante o líder, a Cultural Leonesa, 15 puntos, despois temos por aí o Lugo, 19 puntos, pero en puntuación de playoff, porque o Baracaldo ten os mesmos, está a quinto clasificado, Arenteiro 22, despois dese empate precisamente no Anxo Carro, e a Cultu 30. Antón.
Sí, bueno, era importantísimo o Ourense Club de Fútbol, pero mira, leva 7 de 12, polo menos Cecais asoma un poquinho a cabeza, está no grupo, non está descolgado, está no grupo, que é fundamental a seguir competindo porque hai que facer esos puntos que antes non fixo. Queda moito por facer, pero Alex Fidalgo Eh, merece esta aparición no 11 sí. 101. Quieres dicir? No, isto é un audio. Estamos no 11 galego de Fico a Cabola. Pregunta a xente polo chat que te mandemos a xogada do penalti ao Estradense a ver que opina Xavi Arbi. O que pitas, comérono, pero Xavi Arbi a ver que opina desta xogada do penalti do Estradense Polvorín. Rompendo a cuarta parede, enviando un audio en directo en Fica coa Bola. Claro que sí, innovando un día máis. Non hai filtros. Imos coa banda dereita, aínda que xogou, digamos, deitado á esquerda, pero bueno, son cousas da nosa táctica aquí en Fica coa Bola. Ademais, outro que levaba semanas petando a porta do 11 galego, un tipo do bigote, tinguido de loiro, un bo xojador, dos mellores da terceira o ano pasado. Temos a Alex Millán da Sarriana, do líder da terceira galega, unha Sarriana que lle gañou precisamente o Viveiro do que xa falábamos, partido... bueno, un novo triunfo da Sarriana, que como dicíamos xa é líder no cumio da terceira, e o cadro de Jaime Paz pois gañoulle 3-1 o Viveiro. Ia dicir simplemente non, porque houve que traballalo moito, lógicamente, pero bastoulle coa primeira metade, podemos dicir, porque digamos que o guión en canto... Bastoulle coa luz natural, non? Sí, porque despois viu a néboa, tamén é certo, pero digamos que o guión para o Viveiro foi non igual, pero similar ao da semana pasada ante o Alondras. É dicir, unha primeira parte, é certo que o Alondras marca os 2 goles, os 3 goles a semana pasada na segunda parte, pero como que lle custa entrar os partidos ao Viveiro, a este novo Viveiro de Fabri, e o certo é que, mira, temos capturas das accións de Millán, participa no primeiro gol, aínda que o mérito é do centro tremendo de Santi Gegunde, que lle pon un caramelo maravilloso para que Alex Boedo só teña que meter o peito e xa vai para dentro. Despois no segundo aproveita un bo pase, unha acción individual no centro do campo e define moi ben. O segundo é o mellor dos 3 goles sen dúbida. Sí, o segundo é unha maravilla. É unha maravilla, ademais a definición de fumándoa tamén, porque ten opcións de facer unha parede ou de eta, pero non, encara, divide e acaba definindo el mesmo. É un auténtico golazo o de Millán, o 2-0 nese momento, o primeiro na súa conta particular, porque o segundo, pois digamos que é de factura menos bonita, por dicirlo así, porque remata coa zurda, toca non sei se no porteiro no central do Viveiro e acaba entrando, pero é outra boa contra que define o loiro do bigote, como dicía, coa súa perna zurda, e a pase de Santi Gegunde, que deu 2 asistencias, así que tamén pois bo partido do bo de Santi Gegunde, bo xogador Millán Proano en segunda ref. Ollo, Ollo, di Jatalim, ollo, xa o ves como campeón, entón, Jatalim. 24 puntos a Sarriana, 23 Estradense, e xa falamos 22 Arousa, 22 U de Ourense, 21 Racing Club Vilalbés. A Sarriana, que non empatou aínda, leva 8 vitorias, 26 goles a favor, é o equipo máis goleador da terceira, sobradamente, ademais, o sea, con moita diferencia respecto aos demais, eleva 16 goles encaixados, só perdeu 3 partidos. Moi serio o equipo de Jaime Paz, que xa falábamos no verán que a semana. A tempada pasada foi revelación, e este ano, por méritos propios, é unha realidade. É certo que no partido, por eso falábamos do guión, o segundo tempo o Viveiro pois recurta diferenzas co gol de Santín, e baixo a bretema pois tivo algunha oportunidade, pero bueno, tampouco vin demasiadas opcións de que o Viveiro empatara o partido, Antón. Tivo oportunidades claras, Sí. Claras. Para facer cando menos o 3-2, e logo, lógicamente, pois bueno, de un 3-1 a decir que podería empatar, sí, podería empatar porque tivo oportunidades e chegadas da bonda como para facelo, pero lógicamente pois non ten a puntería de outros equipos, lógicamente non ten a puntería serriana, que segue de 12 especialmente en tarefas ofensivas, e aí está, no máis alto da táboa. E o Viveiro leva 6 goles encaixados con Fabri, E dúas derrotas. Tamén é certo que estivo sancionado esta fin de semana. Non puido berrarlle moito baixo a néboa da Rivela. O resumo do enxogo faime bastante. Sí, fanlle o primeiro plano aí, está él na bancada como... Todo o tempo son primeiros planos a Fabri. Sí, claro, sí. Parece un sketch de Fais. É que é un home mediático, é normal, temos na terceira un home mediático. Que pasa? Parece penalti.
Parece penalti, ollo. Parece penalti. Ollo, Arbi que pitas di que parece penalti. Vale. Escribindo. Pois nada, xa temos claro. Jatalim dicía, non digo que vexo a Millán en segunda federación, a Sarriana non sei. Bueno, xa quizáis o ano pasado xa fixera unha tempada para que chamara a porta de algún equipo de segunda federación. Dame a sensación. Non dá a sensación de que toque o balón a defensa. Factoriña de Antón Vieites. Fabri pinta a ruína no Viveiro. Veremos. Pinta. Inicio polo de agora complicado. Nos xa dimos a nosa opinión sobre ese troco de adestrador. Creo que quedou ben clara, pero aquí, evidentemente, as decisións non as tomamos nós, simplemente pois damos a nosa opinión, moitas veces con mal criterio, pero é a nosa opinión, non de ninguén máis. Pecha este 11, xa podía telo feito ante un rival non galego, pero, pois, Antón Escobar deitado á esquerda, que ten xojado aí algunha vez, non, Antón? Sí, algunha que outra. Esta tempada no Carballiño parte desde esquerda. Empézame a cansar a culto, é tremendo, que van perder algún día, van baixar da parra un pouco, Luis Chacón aí tremendo. Viñan de perder, Bueno, pero un pouco máis, non pasaba nada. Barreiro, ademais, tanta crítica por aí por redes sociais que se o facía o Celta Fortuna por gañar e por complicarlle a vida ao líder, non sei que. A cultura leonesa, eu creo que para min, baixo o meu punto de vista, eu tiña claro que ia gañar. No momento que o partido de Barreiro é que ia gañar. Porque dicía o Freddy na rolda de prensa, moitos xogadores do Celta Fortuna nin coñecían Barreiro. Por lo tanto, eu tiña claro dende que se viu que o partido era en Barreiro, que a cultura deportiva leonesa que ten futbolistas non máis para xogar neses campos, senón máis coa experiencia de haber pasado por moitos máis campos e saber xogar neses campos. Sí, evidentemente para min beneficialle máis xogar en Balaídos o Celta Fortuna que a cultural leonesa, para min. Cando ides ao barrio do Húmedo en León a tomar unhas tapas, témolo pendente, a Ponferrada e a León. Agora igual chupamos un frío que... Sí, casi mellor pa febreiro. Pa cando estean xa pa celebrar. Cero amigos hoxe, dicía Joana, ningún amigo xuntar a 11 do fútbol galego e que ningún sexa amigo de Joana, ollo, Porque agora que penso, a culto seguinte rolda de Copa, non sei se entre semana ou un fin de semana, descoñezo, pero vai xogar na casa contra un equipo de fútbol profesional, probablemente, por lo tanto, igual non era unha mala data para chegarnos. Ollo, Pódese valorar. Pois a Kenya de Nigrán, que entrou dende o banco, o primeiro marcou no Luis Chacón, que ademais participou nos 3 goles. O rexeite de Marc Vidal non é o mellor, pero bueno, a Kenya de Nigrán que entra dende o banco e co partido 1-1, é certo que despois de 2 erros do Celta Fortuna na saída de balón, pero pois aproveitaos maravillosamente Antón Escobar e marca 2 goles para o definitivo 1-3, Antón. Para min o 1-2 doulle moitísimo mérito a Antón Escobar, porque é obra súa. Sí, a definición é moi boa, o control... No. Primeiro, asiste. Non sei a quen, pero... A Chacón. É o propio Chacón o que tira, sí. É o que remata mal. Remata mal, o rexeite de Marc Vidal é peor. É peor, pero Antón Escobar, que comezou a xogada asistindo a Chacón en 3 cuartos de campo, continúa correndo, chega ata punto de penalti e aproveita o rexeite, o mal rexeite de Marc Vidal para definir e facer 1-2. Pero sí, son 2 goles de Antón Escobar. É dicir, son 2 goles de dianteiro que vale cartos e que xoga no líder da primeira federación por algo, evidentemente. E tamén che digo, poucos equipos poderían ter o luxo de meter no descanso a un tipo como Antón Escobar na primeira federación. Iso dende logo. Ningún. Ou ningún, probablemente, ou ningún. Pero, bueno, xa vemos o que hai tamén. Hai Manu Justo e todos os galegos que andan por ali. Evidentemente, ledos de que lles vaya ben. Home, podía ser outro día tamén estes 2 goles, non pasa nada. Antón Escobar dá a sensación de que está máis fino que nunca. E ten a portería últimamente que é unha cousa de tolos. Non é que xogue pouco, pero xoga menos do que xogaba no Arenteiro, do que xogaba no Real Unión. E saca moitísimo rédito e aproveita moito esos minutos e bueno, a cultural deportiva leonesa, pois mira, aí está, nun partido que para min era chave porque viña da primeira derrota na casa ante o Sestao que estaba en descenso 1-2 no 90, como podía afectar as cabezas, pois mira as cabezas, 1-3 en Barreiro e
E aí arriba están. El líder sólido e Antón Escobar que marcou 2 goles e ben merece estar neste 11 galego número 101, goles ademais no 79 e no 84, é dicir, para gañar o partido, basicamente. Pois así quedou o 11 galego número 101, Pablo Álvarez na porta, Pablo González, Paco Sanín e Izan García centrais, carreiro dereito Javi Fontán, carreiro esquerdo Luis Castro, no centro do campo Brais Vila, xogadores alta da xornada Dolalín, Alex Fidalgo un chisquiño por diante del, Alex Villa unha banda, Antón Escobar a outra e arriba, protagonista do bazo da xornada con el gobo de la abuela, Adri Otero. E antes de que elixamos o mellor adestrador da xornada, imos cos destacados. Antón, primeiro temos 2 vídeos. Falábamos antes do Galicia Mugardos, pois imos ver na vitoria 2-0 ante o Arzúa na estrea de José Luis Fontao como adestrador o chicharro de Moi Fernández Iglesias. Que bonita vista na Pedreira, TV.gal por suposto, zurdazo e para adentro e veña a jardar o golazo de Moi co Mugardos que precisaba esta vitoria na preferente norte. Despois temos goleado do Antela 6-0 ante o Maceda, primeira futgal, rescatamos o sexto tanto de Jorgiño García. Bo gol, grazas a tamén os amigos do Antela por enviárnolo. Antela un exemplo na defensa da nosa lingua que agardamos ver cedo, ver canto antes de novo na preferente para poder incluílos no 11 e 2 golazos, tanto de Moi como este de Jorge, tremendos os 2 goles, así que que gusto que nos envíe vídeos a xente. Queres dicir os destacados que hoxe estiveche ti aí apuntando? Bueno, se queres, digo Veña, o seu. pois dalle. Bueno, na primeira federación, David Ferreiro de Tarsi no Arenteiro, Alex Talaya no Ourense Club de Fútbol. Ese é teu, ese é teu. Colleita propia, sí, recoñezo. Estes non son meus, pero polo número que hai de dos que acariñaron entrar, perfectamente podrían ser Fercano, David Soto e Javi Rabanillo no Compos. Na terceira xa, Cañi do Racing Vilalbés que venceu na Grela 1-2, Azael Boedo na Sarriana, Víctor Gamarra, tamén é meu, do Estradense, non é meu, Noa do Polvorín, Chema Leovalde no Noia, sí que é meu, 0-0 no Alondras Noia, Isma no Barbadas que venceu nos Carrís ante o Valadares remontando por 2-1, preferente, Marcos Montero no Sofán, Adri Vázquez do Negreira, Jorge Otero no Montañeiros, que segue líder intratable, xa comentamos na preferente norte, Aixa El Yamai no Lemos que venceu o Dubra na Pinguela, Paco Reigosa do Cambados, Isma no Céntez que venceu o Portonovo, Joana non sei por que puxeches a Isma, tamén Bruno Dieguito no Beluso, que é histórico, que lidera agora mesmo a preferente sur, sendo un recén ascendido, e por iso... Precisamente por iso, porque está facendo historia o Beluso, hoxe non hai votación polo mellor adestrador ou adestradora da xornada neste 11 galego número 100. Hoxe, simplemente, Rafa Villaverde é o adestrador da xornada e xa está. A democracia, sen votación. E punto. Líderes histórico que está facendo, así que, sinceramente, mira, que sigan sacando a bailar a Morocha. Xa está. Nós probablemente houbo xornadas nas que non fomos de todo xustos co que está facendo Beluso, levamos tempo dignificando o que significa que un recén ascendido estea líder da preferente sur con proxectos tan importantes que hai metidos nesa categoría buscando ascenso. Así que este premio para Rafa Villaverde po adestrador, que ademais, ollo, porque Rafa Villaverde leva 3 ascensos consecutivos e ten o equipo líder da Preferente Sur. Ascenso do propio Beluso a Preferente Sur, despois ascende o Vilaboa a Primeira Regional de Pontevedra, volve a ascender o Beluso a Preferente Sur, e claro, agora a xente pensa, haberá un cuarto ascenso consecutivo, entón? No, pois, ojalá, sería moi bonito, a verdad, sería moi bonito. Un abrazo a todo o grupo de amigos de Lope que nos ven nas clases da facultade de USC. Esa non a sabía, contame. Sí, no, díxeno polo grupo. Non me enterei. Bueno, sí. Que grandes, aí, sí señor. Pero, bueno, de vez en cando atendede o profesor, que tamén é necesario, que despois marchas da USC e botas de menos, así que aproveitade moito, que esa etapa é moi bonita, como boto de menos a etapa de estudiante, Antón. Vou bello, tío, vou bello. Jatalín, sabedes algo de que no Depor...
Sí, o xoves máis, 26 castañas. Miña nai. Jatalim, sabedes algo de que no Depor femenino Irene Ferreras ten xa pé e medio fora? Non sei que medio de comunicación sacou, non? Que era un ultimátum esta fin de semana. Sí, mira, A opinión, coido. A opinión, sí. Outro medio dos que segue o Depor confirmou a información da opinión, así que, bueno, pois ten pinta. Mal partido para que sexa un ultimátum, sendo fora, creo que contra Sevilla, e despois xogan contra outro equipo, creo que tamén xogan fora a seguinte semana, polo tanto, pois, calendario complicado para o equipo de Irene Ferreras. Polo de agora. Polo de agora. Pois eu espero que non voten a Eu Ferreras. tamén. Non pode ser que despois de 3 anos levan, non? Sen estar na máxima categoría do fútbol femenino. Que non haxa paciencia cando o equipo compite, cando o equipo está nos partidos, bueno, non que teñas un rédito de tan poucas xornadas. Exactamente. Sobre todo, Ainhoa Marín comeza lesionada a tempada. Como dispara a directiva do Depor, pum, dija tamén. Sí. Pois a verdade que si, o Depor tamén sería para falar, pero como levamos hora e 46 minutos, ímolo deixar aquí. Rafa Villaverde, adestrador deste 11 galego número 101, que lembremos que dará así: Pablo Álvarez, Pablo González, Paco Sanín, Izan García, Javi Fontán, Luis Castro, Brais Vila, xogadores alta da xornada, Alex Fidalgo, Alex Millán, Antón Escobar, Adri Otero, protagonista do bazo da xornada, con el huevo de la abuela. Antón, vémonos a vindeira fin de semana, vindeiro luns ou vindeiro xoves, vémonos por aí. Igual foi a Betanzos, di Joana, pode ser. Bueno, vémonos, non? Habémonos de ver. Sí, o xoves habrá que festexar algo, despois escoitarémonos, bueno, primeiro escoitámonos o mércores, logo xoves, toda a semana. É verdade que esta semana o Contraataque vai a sede do Celta a facer un programa especial, así que a sección de Fica coa bola no Contraataque de todos os xoves, que nos consta que moita xente escoita os xoves, así que non imos a Vigo nós, imos ao mércores esta fin de semana. Esta semana non somos tan importantes. Escoitaremos o que fan os xoves mentres celebramos o meu aniversario, pero a sede en traxe. Digo eu que estou en pixama no 11 galego, chegar ali a sede. É que a xente da sede sexa, en vez de xente do Celta, xente do Atlántida, Matamá, do Valadares, e que cando entremos nós, despois de hora e media con Marián, con Giraldez e con todo o mundo, apláudanos máis a nós. Ala. Quédanos moito por traballar para chegarlle os pés a Pedro Pablo Alonso e Toni López García. Quédanos moito por traballar, Dicía iso. Dicía máis que a Giraldez e a Marián. Vale, iso sí, iso pode ser. Bueno, Giraldez apláudeselle moito, Apláudeselle moito. Pero levo isto. Vémonos no vindeiro vídeo ou directo de Fica coa bola. Grazas por acompañarnos un luns máis, o desos mellores. Un bico na fronte. Queremos vos. Como fai o dianteiro de moda. Chao. Estiven practicando e non sei facelo.